Bueno. Boas tardes a todos. A orde do día. Están apertando moito. Ás 8 da tarde, o pleno ordinario do mes de marzo, ca seguinte orde do día. Dación en conta de decretos da alcaldía, bando número 15 do ano 2006 hasta o 142 deste mismo ano. Son para coñecemento de todos os concelleiros. Punto número 2, dación en conta da remisión da información económico orzamentaria do cuarto trimestre do 25, que foi enviada. Son varios documentos. O período medio de pago do cuarto trimestre do 2005 foi enviado o 29 do 1. O informe de execución trimestral do cuarto trimestre foi enviado o 30 do 1. A información impositiva municipal do exercicio 26 foi enviado o 5 de marzo. O informe de morosidade do ano 25 foi enviado o 29 de xaneiro. E o presuposto 2025 definitivo foi enviado o 29 tamén de xaneiro. Todo dentro de plazo. Punto 3 da orde do día é a dación en conta de asuntos varios. Aquí quería dar en conta que o día 10 de marzo foi asignado a contestación a un recurso de apelación presentado contra este que lles fala polos 3 concelleiros de Xente de Odro que leva no xulgado desde o ano 21. Unha vez máis, este alcalde que lles fala vai a seguir ca súa, digamos, historia limpia e impoluta destes casos penales que o portavoz de Xente de Odro intenta esmerdar a política con un resultado que realmente debería caerlle a cara de vergoña a calquera. Espero que isto non se repita, ou sí, pero, bueno, tamén agardo e supoño que vai ter o mesmo resultado que isto mismo. Punto 4. Aprobación se procede da acta da sesión do 17 de xullo de 25. Voulle dar un turno a cada portavoz. Portavoz do Partido Socialista. Nada que decir. Portavoz da Agrupación Política Xente de Odro. Nada que decir. Portavoz do Partido Popular. Nada que decir. Portavoz da Unidade Veciñal. Boas tardes, nada que decir. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Hola, moi boas noites, nada que dicir. Bueno, pois pasamos á votación da aprobación dese acta. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobado por unanimidade. Punto 5. Aprobación se procede da acta de sesión do 11 do 9 do ano 2025. Un turno a cada portavoz. Portavoz do Partido Socialista. Nada que decir. Portavoz da Agrupación Política Xente de Odro. Nada que decir. Portavoz do Partido Popular. Nada que decir. Portavoz da Unidade Veciñal de Odro. Pois tampouco. E, por último, portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Nada que decir. Pois vamos proceder á votación da acta. Votos a favor. Votos en contra. Ningún queda aprobado. Non hai abstencións tampouco, queda aprobado por unanimidade. Punto 6 da orde do día. Aprobación se procede da acta de sesión do 15 de outubro do ano 25. Portavoz do Partido Socialista, por favor. Nada que dicir. Portavoz da Agrupación Política Xente de Odro. Portavoz do Partido Popular. Nada que decir. Portavoz da Unidade Veciñal de Odro. Nada tampouco. E portavoz do Bloque Nacionalista Nada que Galego. dicir. Pois vamos proceder á votación. Votos a favor. Votos en contra. Queda aprobada por unanimidade. Punto 7 da orde do día. Establecemento dun precio público da actividade 25 edición da Festa das Persoas Maiores 2026 do Concello de Odro. Establecese un precio público, está prevista a asistencia de 400 persoas e establecese un precio público de persoas empadroadas en Odro de 60 anos ou máis, parellas, unha serie de condicións, de 10 euros por persoa, e outro para persoas non empadronadas en Odro, que poidan vir acompañantes, de 30 euros por persoa. A documentación está a disposición de cada
de cada concelleiro e voulle dar un turno a cada portavoz. Portavoz do Partido Socialista. Bueno, todos temos a documentación por esa para o establecemento do precio público para esta actividade, para o 25 Festa de Persoas Maiores de 2026 do Concello de Dodro. Este ano decidimos trasladado ao 9 de maio, e porque o ano pasado que fora no mes de setembro, despois dos problemas que tuvermos, pero agora queremos facer no mes de maio. Xa o compañeiro alcalde xa dixo basicamente o que se propón de 60 as persoas empadronadas en Dodo de 60 ou máis, e as parellas independente da edade, as persoas de 60 anos ou máis empadronadas, e as persoas coitadoras independentemente do empadronamento e idade, e fillos con discapacidade independente da idade do empadronamento de persoas empadronadas de máis de 60 anos. Isto é o precio por cada un, 10 euros persoa. As persoas non empadronadas en Dodro de 60 anos ou máis, ou parella non empadronada independentemente da idade de persoas de 60 anos ou máis, si están empadronados, o precio por cada un de 30 euros. Aí figuran tamén o concepto en que consiste a festa, non? En principio orzamentado en 400 menús, a animación musical de 5 horas, 2 agasallos máis a maiores, 400 agasallos gravados a cada persoa, e o seguro a beneficio industrial. Isto vai a 17.600 euros. Aí xa figuran o beneficio industrial, os gastos xerais e o IVA correspondente. Bueno, con esta medida, o precio público proposto a 10 euros por persona, faríamos un ingreso de 3.700 euros, e das persoas non empadronadas prevense 30 participantes, serían 900 euros. Os gastos estimados de 17.600 e os ingresos estimados 4.600. Entón, o custo xerado para o Concello non coberto por o precio público será de 13.000 euros. E despois, propoñemos a aprobación de establecemento deste precio público para a festa das persoas maiores, tal como dixe. Nada máis. Portavoz da Agrupación Política Xente de Dodro. Pois quixera decir que nun concello rural como Dodro, con unha porcentaxe moi elevada de veciñanza xubilada, apoiar as persoas maiores non é só unha acción política, é unha obriga institucional e moral. Precisamente por iso, porque estamos a falar dun colectivo central no noso municipio, o mínimo que cabería esperar do goberno municipal sería traer este pleno un expediente serio, rigoroso e ben fundamentado. E o problema é que o expediente que se nos presenta non cumpre ese mínimo nivel de rigor. Era unha actividade que se facía antes gratuitamente, desde que está este goberno, pois agora decidiron cobrar, e recadar 4.600 euros. Bueno, é dicir que o Concello vai asumir 13.000 euros de gasto público para financiar esta actividade. E, sin embargo, esa xustificación simplemente non aparece no expediente. Non hai ningún estudo que analice se o prezo público proposto é o máis axeitado. Non hai ningún estudo que valore alternativas. Non hai ningún criterio social que diferencie situacións económicas distintas entre as persoas asistentes. Aquí todo o mundo paga o mesmo. Se de verdade estivésemos ante unha política social pensada para as persoas maiores de Dodro, pois teríamos que concluir que o normal é que esta actividade sexa gratuita. Tampouco hai ningún cálculo, ningún estudio que justifique que son 400 persoas. Pero o problema máis grave do expediente non é o só económico. O problema máis grave é o nivel de desidia e desinterés cos que está redactada a memoria xustificativa. Porque na memoria que se nos presenta para xustificar o prezo público aparecen obxectivos, e leo literalmente, visibilizar a importancia da muller na sociedade, previr a violencia de xénero e reflexionar sobre como erradicala. Pero no punto 2 dice
e leo literalmente, con carácter específico, coa celebración desta festa preténdese organizar un xantar de confraternidade para as persoas maiores do Concello, favorecer as relacións sociais entre a veciñanza e crear un espazo para compartir e disfrutar en compañía. E todos sabemos que esta actividade consiste nunha festa das persoas maiores con misa, xantar, música e baile. Por tanto, aquí só hai dúas posibilidades, ou ben ninguén do Goberno Municipal leu con atención a memoria que trae ao Pleno, ou ben estamos ante un documento copiado e pegado de outro expediente distinto. E, sinceramente, ninguna das dúas explicacións deixa o Goberno Municipal nunha boa posición. Porque non estamos falando dun detalle menor, esa memoria é precisamente a que se utiliza para xustificar que o prezo público sexa moi inferior ao custo real da actividade. É dicir, afecta directamente a motivación do acordo que se pretende aprobar hoxe. Mais aínda, e a que se nos fixamos no informe de Secretaría de Intervención, di a memoria da Concellería prevé que o importe do prezo público proposto non cubra os costes da actividade acredita as razóns culturais e de interese público que é o Concello. Bueno, como xa digo, dice aquí, os obxectivos son visibilizar a importancia da muller na sociedade e previr a violencia de xénero, propiciar a ocupación activa do tempo de decer das mulleres, transformando este nun tempo creativo útil, incrementando o seu benestar psicosocial, así como a participación na súa contorna e na sociedade en xeral. Reflexionar sobre a violencia de xénero e como erradicala, fomentar momentos de desconexión da monotonía da vida diaria das mulleres proporcionando un espazo, etc. E por isto pagamos un salario de máis de 60.000 euros ao ano. E iso é especialmente grave cando estamos a falar dunha actividade dirixida ás persoas maiores no noso Concello. Porque as nosas persoas maiores de Dodro merecen algo máis que unha festa dun día ao ano e unha memoria mal redactada. Merecen políticas públicas serias, planificadas e pensadas a longo plazo. Reducir a política municipal de maiores a unha actividade lúdica puntual, por moi agradable que sexa, unha visión pobre e claramente insuficiente. Este expediente amosa claramente o respeto que teñen vostedes e aqueles que votan a favor desta medida polos nosos maiores, que é ningún. Porque atender e respetar os nosos maiores non consiste únicamente en facer unha festa para comer gratis ou casi gratis. Atender e respetar os nosos maiores hai que facelo todo o ano, todos os días, e non como fan vostedes que os deixan cada cando lles peta sen atención. Gracias. Portavoz do Partido Popular, por favor. Sí, gracias. Bueno, a nós chámanos máis a atención que unha memoria para a festa dos maiores de Dodro este firmado por unha concelleira e non por un técnico. O normal é que o técnico redacte a memoria, que é o que ten coñecementos, e o concelleiro de turno ratifique a memoria. Chámonos a atención. Tamén nos chama a atención o que din do beneficio industrial, porque o beneficio industrial normalmente aplícase nos contratos de obras, normalmente nos contratos de suministros e de servizos non se aplica, ou non, normalmente, sí que é verdad, que pode aplicarse, pero, bueno, chama soberanamente a atención. Chámanos tamén moito a atención que as parellas dos nosos veciños que non viven en Dodro ou que non están empadronados en Dodro teñan que pagar 30 euros. Pois non o entendemos, parece que vostedes queren que a xente se case, que teñan un papel, xa nunha festa, ao principio, pois prohibían a entrada, creo recordar que foi na primeira festa dos maiores que fixeron no Polideportivo Municipal, e, bueno, pois vai haber que decir aos veciños de Dodro que se casen, porque así pagarían o mesmo. A nós non nos parece de recibo. Logo, cada ano anda cambiando a data da festa. Un ano é en xuño, outro ano en setembro, este ano vamos a maio. Bueno, a ver se o ano que ven non é en xaneiro e por fin poñemos unha data como Dios manda. Non estamos de acordo con que cobren, evidentemente non estamos de acordo, porque para dúas cousas que se lle fan aquí aos nosos maiores, unha festa que leva moitos anos celebrándose, aínda que o Concello se gaste un pouco de cartos en esa xente, pois debería de ser o normal, porque, ademais, se non prestan os servizos básicos de maneira áxil e de maneira eficiente para que os nosos maiores estén atendidos, se non levan a cabo moitos programas para eles, nin teñen moitas actividades,
bueno, pois a festa é algo que está institucionalizado aquí no Concello e que debería de ser gratis para todos. Iso é a nosa opinión. Moi ben, portavoz da Unidade Veciñal. Sí, bueno, nós igual que o ano pasado estamos de acordo, xa votamos daquela, no precio público. Vemos que este ano vai xerar 30 euros a parella que non este empadronada, pero non temos moi claro, porque aquí no punto este onde pon persoas non empadronadas en Dodro, pon de 60 anos ou máis, hai dous casos, de 60 anos ou máis, non sabemos se son todas, que pode vir calquera ou tal, e outro caso é a parella non empadronada, independente da idade. Por iso non nos queda moi claro. Que, bueno, que nos parece ben, que se ven alguén de fora, pois que se lle cobre o que costa o menú. Pero queríamos saber se pode vir calquera ou solamente para as parellas. Simplemente esa pequena aclaración. Poden vir, vale. Pois era simplemente esa aclaración. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Sí, nós tamén no sentido do ano pasado, non? O goberno en PSOE e minoría non é quen de chegar a un consenso coas outras forzas do pleno para asuntos que interesan e beneficien a todo o mundo. Sen coñecer máis que o documento plenario non podemos aprobar esas cantidades porque non outras, non? Que mellor se adapten a Dodro. Por lo tanto, o PSOE e minoría decide uns prezos sen ter en conta a opinión de outros grupos políticos e presenta como un albarán do que pode supoñer este encontro que se converterá despois en factura. Un turno máis, portavoz do Partido Socialista de Grecia para defender e contestar estas as dudas. Voceiro de xente de Dodro. Fíxese nos concellos limítrofes e todos ten unha aportación dos participantes. E, bueno, usted todo cargarlle ao concello, pero, bueno, o seu apoio para obter recursos económicos brilla por súa ausencia. O seu ritmo. Ao PP, ao Partido Popular, simplemente decirle que as persoas que non están empadronadas en Dodro non recibe das aportacións do Estado ni un céntimo. Entonces, gastar os recursos do Concello en persoas que non están empadronadas en Dodro, non sei, estamos tirando os cartos. Pois é así, é así. E, bueno, digo yo mismo, cando a hora de propoñer unha ordenanza con efectos económicos para recaudar, o seu voto é negativo. De onde o sacamos? Temos unha mina aquí. E o tema de casar, non fai falta casar, hai parellas de feito e todo eso. E, bueno, si é que están incumplindo por algo, esas persoas que viven con esa persona, casados ou sin casar, por algún motivo terán, será para cobrar unha pensión de que estaban cobrando no outro lado e se non a perden. Pero, bueno, sexamos legales para todos, sexamos legales para todos, e todos sabemos que é así. Solicito de la intervención del teniente alcalde consta literalmente. Bueno, sí. A intervención do teniente alcalde como a de todos hasta ahora están claro, sí, no, pero hasta ahora están constando literalmente en acta. Gracias, bueno, pero xa lle digo que hasta ahora constan literalmente en acta. Bueno, eu vou facer un último uso da palabra, porque efectivamente o señor portavoz de Xente do Dodro, donde dice punto 2 obxectivos, pudo haber visto que pon potenciar a participación e integración das persoas maiores na comunidade na vida social e cultural do municipio, por exemplo, donde dice no punto 2 obxectivos fomentar a participación activa das persoas maiores como factor de cohesión social e como factor preventivo de determinadas problemáticas. Sí que parece que hai un párrafo aquí ao final da memoria que se traspapelou de outra actividade. Sí que parece que hai aquí 6 líneas ao final que parece que non corresponden aquí. Pero, bueno, está bastante claro nos puntos de denominación, obxectivos, persoas destinatarias, e parece tamén claro que se o Concello de Dodro dedica recursos do Concello de Dodro sea para facer a festa dos maiores máis levadeira para os veciños e as veciñas de Dodro.
Además, que me corrixa algún de vostedes, parece que sería bastante ilegal que o Concello de Dodro dedicase a invitar a comer, porque sería finalmente invitar a unha festa a persoas non empadronadas en Dodro, pagadas polos impostos dos veciños e das veciñas de Dodro, pagados polos que si vimos aquí, porque podría darse o caso que efectivamente viñeran veciños e veciñas de Dodro en número de 250, 300 veciños e 100 veciños de calquer outro concello, porque como a comida costa 10 euros para todos igual, pois podría ser isto un éxito, pero unha debacle absoluta para os veciños e as veciñas de Dodro que estarían pagando a comida a xente que non é veciña de aquí. Sobre o tema das parellas, eu discrepo da explicación que dou o meu portavoz, pero sí que parece razonable que se explica que as parellas deben estar empadronadas de Dodro porque teñen a mesma calificación de empadronados ou non, sexan parexas ou non sexan parexas. Se alguén ten unha parella de outro concello, pois nos tampouco entramos a ver se é parella, se é moita parella, se é pouca parella, se é parella dun día, se é parella dunha semana, se é parella dun mes. Básicamente, o que está empadronado en Dodro ten unha axuda do Concello de Dodro para esta festa, e o que non está empadronado en Dodro, se quere vir, ten que afrontar un custo que, efectivamente, é sin o apoio do Concello. De feito, tivemos moita xente, o ano pasado, na última festa que feu, que, efectivamente, pois, querían vir como acompañantes pagando o importe total do cuberto. Quero dicir que non foi ningún problema isto o ano pasado. Non foi ningún problema isto o ano pasado. Entonces, eu que sei, me parece que, respecto ao tema do que di o portavoz do bloque, hombre, pois, efectivamente, somos o PSOE en minoría, temos que traballar e pensamos que a xente de Dodro merece esta actividade como a leva merecendo desde hai tempo. O único cambio con respecto ao ano pasado, con respecto aos anos anteriores, é que intentamos que a xente se comprometa con uns cartos que evidentemente non chegan a pagar a festa, e, bueno, pois simplemente entendemos que é un tema de, non sei, de colaboración co Concello e de compromiso co Concello. Non entendemos que fixera falta, porque era o mismo do ano pasado, e simplemente pequenos cambios. En todo caso, pois vamos a pasar á votación e vamos a ver que sucede. Votos a favor desta proposta? Votos en contra? Abstencións? Pois queda aprobado por maioría. Punto seguinte da orde do día. Ratificación da adhesión ao convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia e a Empresa Pública de Servicios Agrarios Galegos, S.A., SEAGA, en materia de prevención e defensa contra incendios forestais para a consolidación do sistema público de xestión da biomasa nas faixas secundarias. É o convenio que xa levamos varios anos asinando coa Xunta e con SEAGA, en donde, nos comprometemos, o Concello se compromete a facer en xeral, SEAGA encargaríase da limpeza de faixas, da xestión das faixas, e, está a disposición de vostedes. Voulle dar un turno a cada portavoz para, se consideran explicarlo, se teñen algunha dúbida. Portavoz do Partido Socialista de Galicia. Sí, como poderon ver na resolución, trátase de ratificar ratificar esa resolución, de solicitar a adhesión ao convenio de colaboración coa Xunta de Galicia a través da Consellería de Medio Rural e a empresa SEAGA en materia de prevención e defensa contra incendios forestais. Comunicar tamén que o Concello de Dodro dispón dun plan municipal de prevención e defensa de incendios forestais aprobado o 10 de 2019, cando foi a primeira. Facultar ao alcalde Xavier Castro aos actos relacionados con isto, e o pleno será o que determine se ratifica ou non. El portavoz da agrupación política Xente de Dodro. Ben, o que se trae ao pleno non é exactamente unha decisión, senón unha ratificación. O expediente deixa claro que xa se iniciou o procedimento mediante a resolución da alcaldía, que é o que se pide agora ao pleno de ratificar esa decisión. É dicir, o pleno non decide realmente se o Concello se adire ou non a este sistema. Simplemente se limita a ratificar unha decisión que xa foi tomada pola alcaldía.
E tratándose dun asunto que afecta a xestión do territorio e a política municipal de prevención de incendios, pensamos que o debate político debería producirse antes e non despois de tomar a decisión. Nun concello rural como o noso, con un territorio en gran parte forestal, é unha cuestión fundamental para a seguridade das persoas e das vivendas. Pero precisamente por iso debemos facer tamén unha reflexión seria sobre a política municipal que se desenvolveu nestes anos nesta materia. Porque este goberno leva gobernando Douro desde o ano 2019 e durante todo este tempo non se impulsaron medidas relevantes para mellorar a prevención de incendios no noso concello. E aquí hai algo que debemos lembrar. Hai anos, cando se promoveu unha concentración parcelaria forestal en boa parte do monte do municipio, fíxose precisamente con un objetivo moi claro: reorganizar o monte, crear parcelas de maior tamaño, abrir pistas forestais, facilitar o acceso e facer posible unha xestión forestal máis racional. Ese proceso afectou aproximadamente a 2/3 do monte do noso concello. Foi unha medida de planificación territorial moi importante que permitiu ordenar o territorio e mellorar as condicións para a prevención dos incendios. Pois ben, a pesar de ter esa base territorial xa reorganizada, que non todos os concellos de Galicia teñen, o que vemos hoxe é que o goberno municipal non foi capaz de desenvolver unha política activa de prevención no territorio. E agora traese este convenio ao pleno como solución, pero que realmente se desprende deste expediente outra cousa, que o Concello ten que recorrer á Xunta para que lle faga unha parte importante do traballo que debería estar liderando a Administración municipal. Porque non estamos falando só de cooperación entre a Administración, estamos falando de inspeccións, expedientes, execucións subsidiarias e incluso sancións aos propietarios. E iso leva a unha situación que debemos analizar con moita cautela, porque pode dar a impresión de que o Concello renuncia a exercer plenamente a súa capacidade de xestión sobre o territorio e traslada esa responsabilidade á Administración autonómica. Nun concello como Dodro, que xa fixo un esforzo importante de ordenación do monte mediante a concentración forestal, o que deberíamos ter é unha política municipal clara de prevención. Unha política baseada en planificación, mantemento das faixas, colaboración cos propietarios e xestión activa do territorio. E non simplemente confiar en que outra administración veña resolver os problemas. Portavoz do Partido Popular. Sí, nós non temos nada que alegar, estamos de acordo, se haga, consideramos que fai un bo traballo e vamos a dar adiante este convenio. Portavoz da Unidade Vecinal de Dodro. Sí, nós tamén estamos de acordo con esta ratificación da adhesión. O que non sei que pasaría se non aprobamos a ratificación. Di que non pasa nada aquí no pleno, independentemente. O sea, o portavoz de Sete de Dodro di que independentemente do que fagamos aquí no Concello, que a adhesión ao convenio está feita e aquí nós, en principio, non pintamos nada, basicamente. Entonces, bueno, outra cousa que lle quería preguntar ao concelleiro do ramo é se sabe cantas actuacións fixo Seaga, por exemplo, o ano pasado aquí en Dodro, cantas hectáreas limpou Seaga durante o ano 2025. Pero imos a votar a favor. Portavoz de Bloque Nacionalista Galego. Sí. Nós isto non decimos nada novo, que sempre rexeitamos os actuais modelos da Xunta do PP, que non mira, entendemos, polo rural no todo o que é o seu conxunto. Non, a Xunta de Galicia para nós debería ser quen asumira tamén a protección dos núcleos rurais, notificacións, sancións para limpar as fincas, por suposto a súa lóxica xestión, un cambio, por suposto, tamén de modelo permanente e non temporal para os efectivos de extinción. É necesario, pensamos, reabrir un proceso negociador para que un modelo preventivo máis eficaz sexa posible e que a Xunta, a verdade, que intente eludir responsabilidades. O que está, non como escoitamos hai un pouco, a Xunta é botar sempre balóns fora, en este caso, como non, ao Concello que os preme para que asumamos outra responsabilidade que non nos corresponde desde o noso punto de vista, sen dotacións como, no caso do SAF ou no último escándalo coa Lei de Patrimonio que se falou aquí, non, para desenvolveren os concellos, e metida pola porta de atrás, facendo que nos fagamos cargo de eficiencias do sistema de prevencións de incendios. Axilidade a isto que vamos a aprobar
o que lle pediríamos a este convenio para que a veciñanza tivera realmente un bo servicio, pero tamén negociar con Catastro, que tamén cumpliría, e actualizar os datos como ferramenta imprescindible para a localización das persoas propietarias, e así se desenvolvería ben unha parte importante do que se denomina medio rural, que para nós está a medias realmente. É unha mágoa que un concello pequeno rural como Dodro que tiña que asumir unha e outra vez este tipo de cargas. Moitas gracias. Un turno máis ao portavoz do Partido Socialista de Galicia. Sí, respecto ao voceiro de Xente de Dodro. Pareceme ben o tema da parcelaria, pero debe usted lembrar que coas súas decisións intentou paralizala, a punto estuvo de ir abaixo. Unidade Veciñal de Dodro, mire, que eu saiba ninguna, ou non teño coñecemento, No, así que o feito con estes trámites. No, aquí, a pregunta era cantas fixo. Vale. Bueno, algo máis. Sí, o BNG, digo, lle doulle a razón, porque o único que carga con este é máis trámites a facer polo Concello, dos que xa mesmo se facendo, se daba traslado á Consellería como hasta ahora. Ahora, se executan os traballos como non ven depois de volta aquí, pois non teño coñecemento. Bueno, eu nunha última intervención simplemente decir que é moi bonito vir aquí a contarnos contos a todos. Dodro consta, ten unha concentración parcelaria, pero fixo a Xunta, pagou unha Xunta e fixo a Xunta. A Dodro disfrutouna por un acordo que se fixo ca Xunta, que a Dodro, como vostede moi ben sabe, non pode asumir unha concentración parcelaria cos custos que supón. E segundo, está moi ben, eu reconozco que eu tamén podría ter, seguro que cada un de nós tería outra opinión distinta sobre este convenio, seguro que saldríanos mellor para o Concello de Dodro, pero entendo que é un convenio que nos facilita certo traballo a nivel de control de franxas, e bueno, esperamos e confiamos que se haga por fin, se faga cargo de todo as súas obligacións deste convenio e que a todos nos vaya moito mellor a partir de agora. Nos seguimos traballando con ese interés, co interés en que a xestión do monte sea mellor cada día, posiblemente se tuvésemos capacidade asinaríamos outro convenio. Pero ahora mesmo o que temos encima da mesa, digo, entre Xunta de Galicia, SEAGA, participou a FEGAM e a nós, o Concello de Dodro, con todo o territorio e a masa forestal que temos, venos moi ben estar adherirnos a este convenio. Por lo tanto, penso que debemos todos ter certo sentido común e vamos a proceder á votación. Votos a favor desta resolución? Votos en contra? Afortunadamente queda aprobada por maioría. Punto 9. Ratificación das resolucións da Alcaldía número 675 de data 22 do 12 e número 7826 de data 16 do 2, corrixida por unha resolución do número 117 do 25 do 2 relativas ao convenio de colaboración entre os concellos de Padrón e Dodro para a xestión de servicios compartidos ao abeiro da convocatoria de subvencións para obradores duais de emprego 2026. Explícalo. Sí, un pouco así. Bueno, vai nos explicar o voceiro do Partido Socialista. Bueno, trátase unha vez máis de ratificar a resolución da Alcaldía do obradoiro dual de emprego de Padrón e Dodro 2026. Antes éramos 3 concellos, pero agora só son 2. Divídese en 2 partes, as actividades auxiliares en viveiros, xardíns e centros de sardinería, donde o Concello de Dodro propón a limpieza ou o acondicionamento do parque infantil da Escola de Bexo, o parque infantil en Ría da Lagoa, a pista deportiva, parque infantil en Ribixós, o xardín da Casa do Concello, a escola e o parque infantil do Lestrogo e o campo da festa do lugar da iglesia. E logo, con respecto ás operacións auxiliares de acabados ríxidos e urbanización, a pavimentación do patio da Escola de Chenlo en San Xián de Leiño e a reparación e pintado do paramento interior do despacho na Casa do Concello. Todos máis pormenores, téndolo aí na resolución, e propoñemos a ratificación desta resolución.
Portavoz da Agrupación Política Xente de Dodro. Bueno, pois, unha vez máis, este punto é outra ratificación máis dunha decisión que xa foi tomada pola alcaldía, e aquí o que se trata de que veñamos, digamos que sí, sin participar nesa decisión. Bueno, pois, a decisión non pode ser outra que non facelo, porque o normal é participar nesas decisións cando alguén pretende o seu apoio, nada máis. Portavoz do Partido Popular, por favor. Sí. Bueno, os cursos entendemos que é unha decisión dos dous concellos, o que pasa que, bueno, parecenos un pouco repetitivos. Estes cursos ou moi similares veñense facendo ano tras ano. Nos apostamos pola formación, pero igual había que variala algo para que a xente pois aprendera máis cousas, non? Parecenos tamén moi altruista as obras que se van a facer no concello e as cousas que se van a arranxar con estes dous cursos, porque ao final, despois dos obradoiros, pois sempre a Dodro tócalle unha esquiniña porque non había tempo e demais. Esperemos que esta vez se cumplan e pouco máis que decir. Moitas gracias, portavoz da Unidade Veciñal de Dodro. Sí, non moito que dicir. Estamos de acordo, bueno, xa temos dito unha vez que, bueno, isto das obras, en principio non é para facer obras, é para que aprendan os rapaces a facer obras. Pero, bueno, como decía a portavoz do PP, aquí en Dodro parece ser sempre se fan cando se pode, a veces non se pode. Esperemos que empecen este ano polas de Dodro e acaben polas de Padrón, ainda que sea, porque así polo menos tocarnos algo. Pero, bueno, votaremos a favor. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Como ano pasado, é dicir, obradoiros de emprego si son sempre benvidos. Xa se dixo aquí cales son os pros e os contras dos obradoiros de emprego. Nos optaríamos, lóxicamente, por outro tipo de programas de creación e de inclusión laboral. Todos os xeitos, o que temos encima da mesa, vámoslo a apoiar. Moitas gracias. Un turno final ou algo? Non. Bueno, pois eu quería decir simplemente que lamentamos moito que o Concello de Rois, que normalmente compartía con nós, chamábase Obradoiro de Emprego Terras do Sar, ou tiña así nombres máis tal, non pudo ser incluído. De feito, todas estas resolucións, unha tras outra, descalificando a anterior e volvendo a cambiar, é precisamente porque fixemos varios intentos desde o Concello de Dodro de ver se éramos posibles de incluir ao Concello de Rois. Non foi posible. E sobre as obras que pretenden, como moi ben dixo o voceiro da Unidade Veciñal, sobre as obras que pretenden realizar dentro do Obradoiro, este salón de plenos ten un pouco mellor cara por unha das obras que fixeron no Obradoiro de Emprego do ano pasado. Bueno, que quero decir que este ano a ver se volvemos a ter a mesma sorte e nos volven a empezar por aquí. En todo caso, nos pensamos que sí e vamos a eso traemos e vamos a dar para adiante. Votos a favor? Votos en contra? Queda aprobado por maioría. Abstencións, disculpa. Non me fixei, disculpad. Punto 10 da orden do día. Plan Municipal de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais do Concello de Dodro. Tenemos unha proposta de acordo que o 9 de agosto, sobre o convenio anterior que xa falamos, traese un plan de prevención de incendios forestais do Concello de Dodro. Hai 4 puntos de acordo. Perdón, 3. A aprobar inicialmente o Plan Municipal de Prevención. Segundo, abrir un período de información pública de 30 días hábiles. E terceiro, remitir o plan de dirección a Dirección Xeral competente en materia forestal. Moncho, imagino que ten algo a decir como portavoz do Partido Socialista. Bueno, basicamente xa te dixeches, pero bueno, este convenio implica a colaboración na xestión da faixa secundaria de xestión da biomasa nas competencias municipais en materia de prevención e defensa contra os incendios forestais establecidas na Lei 7/2027 do 9 de abril en prevención e defensa contra os incendios forestais. E, bueno, trátase de aprobar o Plan Municipal de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestales previstos na Lei 3 de 2027. E nada máis. É dicir que, bueno, como antes, o 9 de agosto asinouse o convenio coa subscrito entre a Xunta de Galicia, FEGAN e SEAGA, e trátase
de aprobar inicialmente este plan de prevención que sustituiría o do 2019. Portavoz da Agrupación Política Xente de Dodro. Ben, voltamos a falar da concentración forestal e a transformación profunda que supuxo do noso territorio. Repetimos, como dixemos antes, que reorganizou a propiedade, mellorou os accesos e creou unha importante rede de pistas forestais que hoxe é fundamental, tanto para a xestión forestal como para a defensa contra os incendios. Pois, por iso, sorpréndenos que ese elemento estrutural do territorio apenas apareza reflectido no documento, porque se algo caracteriza o Monte do Dodro hoxe é precisamente esa rede de infraestructuras forestais que foi resultado da concentración. E, sen embargo, o documento céntrase fundamentalmente na delimitación das faixas de biomasa, na descripción xeral do risco e en medidas bastante xenéricas de prevención. Pero non aproveita nin analiza en profundidade unha das principais fortalezas que ten o noso territorio para a defensa contra os incendios. Unha é a rede de pistas e accesos creada pola concentración forestal e outra, poderíamos decir, a amplia rede de suministro de auga. Nós pensamos que un plan municipal de prevención de incendios debería partir precisamente desa realidade territorial. Porque a prevención non consiste só en delimitar franxas de biomasa, tamén consiste en planificar os accesos ao monte, aproveitar as infraestructuras existentes e organizar o territorio de forma que facilite a prevención e a extinción dos incendios. Por iso, creemos que esta actualización podría ter sido unha boa oportunidade para afondar máis na planificación territorial do Monte de Dodro, incorporando de forma máis clara o papel da concentración forestal e das infraestructuras creadas ao seu abeiro. Pero, ademais, queda exposta a incapacidade deste Goberno para incorporar iniciativas que redunden en beneficio da veciñanza. Portavoz do Partido Popular, por favor. Sí. A realidade é que revisar un plan de 142 páxinas en tan solo 2 días de antelación, como pouco, é complicado, sobre todo para os que temos máis que facer. E máxime cando é un plan tan técnico e que require unha lectura detallada, non? Entendemos que está realizada por técnicos expertos na materia, pero tamén é certo que o plan xa foi aprobado no ano 2019 e esta realmente é unha modificación. De todas formas, aproveitamos xa que veñen con este plan a recordarlles que tal e como fixemos presentando unha moción en marzo do ano pasado, fai un ano xa, teñen pendente de facer o plan municipal de risco de inundacións de Dodro, xa que Dodro está incluído con risco potencial de inundación en varias áreas. Estamos obrigados a presentalos. De feito, aprobouse por maioría aquí no pleno xa fai un ano. Con tan pouco tempo é totalmente imposible ver o plan de incendios con detemento para poder emitir un voto favorable. Instámolos a que nos fagan chegar a documentación con algo máis de antelación, que a veces pois sí que o fan, para poder vela en tempo e forma. Portavoz da Unidade Veciñal. Bueno, nós estamos a favor deste plan de prevención e defensa contra incendios. Xa era hora, desde 2019, que se leve a cabo esta aprobación. E, bueno, nada, estamos a favor totalmente, votaremos a favor. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Sí, bueno, a nós sí nos dou tempo de ver o plan, porque ademais con gráficos e ver todo grafiado non ten un maior... Claro que o que non vin unha a unha foi as liñas que ten que ver co catastro de cada unha das fincas. Eso, evidentemente, é o que máis follas ocupa, pero realmente o plan é algo, digamos, a continuación da ratificación anterior do convenio con Seara. É unha cousa que casi podía ir un punto ao lado do outro. A mí o que me sorprende de algún concelleiro é de que fala da bueno, da que
maravillas da concentración parcelaria. Para Dodro non se pode falar, penso eu, así de maravillas da concentración parcelaria do monte, porque Dodro son 3 parroquias e hai unha que primeiro xa non tuvo esa oportunidade de concentrar. E logo despois hai que ser críticos, porque a concentración parcelaria, como ben dicía o alcalde, fixo a Xunta, pero de aproveitar as infraestructuras existentes que acaba de decir un señor concelleiro, non é certo, porque esmendrellou o que foron agros, cargouse fontes, provocou problemas onde non os había, hai dificultades enormes para acceder a algunhas fincas, que notase que ese concelleiro en cuestión non debe de ter fincas concentradas de monte en esas parroquias concentradas. Un turno último para o portavoz do Partido Socialista. Decirle ao voceiro de Xente de Dodro que, recordando aquela canción daquela italiana, parole, parole, parole. Ustedes sabemos que é o técnico de todo, é enxeñeiro tamén. Mire quen redactou o plan. Foi un técnico da empresa pública de servicios agrarios galegos. Vale, nada máis. Eu quero volver a facer un pouco de fincapé na seriedade de que deben aportar os portavoces a este Concello, porque parece que isto é sinxelo. Como me ben dixo o concelleiro, o portavoz, o plan fíxose no ano 26 en febreiro, 6/2, polo señor José Martínez Zabal, enxeñeiro de Montes do Empresa Pública de Servicios Agrarios Galegos, SEAGA, que tamén fai as súas cousas. Bueno, acaba de falar moi ben de SEAGA a voceira do PP. Noutro tema, neste tema, neste tema parece que non fan tan ben. E tamén foi revisado o 11/2 polo enxeñeiro forestal do Concello, Saúl de la Peñalastra, que está aquí arriba e atende todos os días de 8 a 3. Calquer dúbida que vostedes, desde que recibiron isto, poderon asistir a comentarlla. En todo caso, no informe do enxeñeiro que está ahora desenvolvendo os seus traballos, o enxeñeiro forestal e de Montes, Saúl de la Peñalastra, dice que o informe se adapta ao marco normativo de referencia, que o contido analizado incluye os apartados obrigatorios de diagnóstico territorial e caracterización do risco, proposta de actuacións de prevención, planificación operativa e coordinación, cartografía complementaria con mapas de situación, localización de faixas secundarias, áreas prioritarias e unha valoración técnica que permite concluir o seguinte, que o documento cumple todos os bloques requiridos pola normativa, ten unha coherencia técnica, axusta a normativa e habilidade das actuacións propostas. Informe favorente ao Plan Municipal de Prevención, pero claro, aquí hai moita xente que parece que sabe máis que aos mismísimos enxeñeiros. De todo caso, decirlle tamén a portavoz do Partido Popular que estamos elaborando o Plan de Actuación Municipal ante Risco de Incendios, PAM, que non ten que ver co Plan Municipal de Prevención de Defensa contra Incendios Forestais, que polo que se ve o portavoz de Xente de Dodro tampouco sabe o que é. É un documento de carácter preventivo e de ordenación do territorio forestal que regula faixas de xestión de biomasa que están reguladas, distancias a vivendas, identificación de núcleos e medidas estruturais de prevención. E está máis vinculado á normativa forestal que é a Lei de Incendios de Galicia. Por lo tanto, este proxecto e este plan, á vista de todos os que saben do tema, o que necesitamos, está ben feito, está contrastado. Entón, bueno, pois decir outras cousas pareceme que é mentir. Pero, bueno, alá cada un. Vamos a votar, por favor. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobado por maioría. E aprobación, punto 11, non? Aprobación se procede do establecemento de precio público da actividade Programa de Sendeirismo 2026. É o punto 11. Gracias. Un turno a cada portavoz. Portavoz do Partido Socialista. Bueno, é un precio público, igual que o anterior, que vimos. En este caso, o Programa de Sendeirismo 2026, que os obxectivos son promover a práctica da actividade física entre a población e ofrecer unha alternativa saudable para o tempo de ocio. As actividades, os lugares, as datas que van sendo as rutas son unha senda do río Avia e será o día 25 de abril, e a ruta da auga que será o 9 de maio, o 23 de maio a ruta da Xabriña e o 13 de xuño o roteiro de fervenzas das Hortas. E o orzamento, o transporte en autocar 1.760 euros, o avituallamento 235,4
euros, con 40 euros, composto por unha botella de agua, peza de froita e unha barra enerxética. A duración da actividade son as 4 etapas realizadas en horario de mañán, un custo total de 1.995,40 céntimos. E, bueno, propoñemos aprobar a fixación do precio público para a actividade do programa de senderismo 2026 en 30 euros por persoa participante e a publicalo no tabloeiro de anuncios. Portavoz da Agrupación Política Xente de Odro. Sí, como ben di o voceiro do Partido Socialista, igual que outros, sin justificación. Aquí marcas un precio e se un quere saber por que se marca ese precio 30 euros e non 28, nin 32, nin 25, nin 20, pois ten a mesma resposta que no anterior punto, que non hai justificación, que se acorda ese precio e despois o que facemos é cubrir o papel. Isto é para promocionar o deporte. Está ben, é dicir, esta actividade, pois, nas actividades de senderismo é habitual que asistan máis de un membro da familia. A veces van 2, 3 personas. É dicir que se pon a actividade en 60 euros ou 90 euros e esta é a promoción do deporte que fai o Concello de Dodro. Bueno, claro está, cando se gasta os cartos que non ten no que non debe, despois que nas paga e os veciños, que é o que está a pasar. A falta de servicios e que, bueno, como decíamos antes, pois é o que ven facendo este goberno desde que nos malgoberna en Dodro, incapaz de facer desarrollar unha iniciativa que redunde en beneficio dos veciños de Dodro. Non é que non sepamos máis que ninguén, é que normalmente para cando se trata un tema o que fai a xente normal é ir preguntar ao que sabe. E claro, ese traballo xa o fixemos antes. Fixémolo no traballo da concentración forestal, fixémolo no traballo de prevención de incendios, e é o que se debería de facer. Pero, bueno, vostedes siguen o criterio que siguen, e así non hai máis que ver os expedientes. Unha festa dos maiores que é unha festa a favor da... Bueno, é un 8M. Bueno, está ben. Portavoz do Partido Popular, por favor. Sí. Bueno, vemos que tanto o señor alcalde como o señor teniente de alcalde os argumentos de un punto non lle valen para outro, non lle deben de valer. Porque fai un rato enchíanselle a boca a decir que como iban a cobrarlle o mesmo a xente que non está empadronada en Dodro, porque cos impostos que pagamos a veciñanza de Dodro, pois non llevamos a cobrar o mesmo pola festa. Pero resulta que ora vimos a ruta de senderismo e cobramos a todo o mundo igual. Da igual que sean de Dodro que sean de fora. Pois non sei, antes como se lle enchía tanto a boca en decir a ver se nos argumentan ahora por que se lle cobra a todo o mundo mesmo, porque ademais vostedes saben que a estas rutas de senderismo ven moita xente de outros concellos. Por que lle subvencionamos a eles parte da ruta e teñen que pagar o mesmo que a xente de Dodro? E logo resulta curiosísimo que poñan unha ruta o día da festa dos maiores. E que resulta, bueno, un pouco chamativo como pouco. O día 9 de maio acaban vostedes de aprobar a festa dos maiores. Pero ese mesmo día imos a poñer unha ruta de senderismo. Xa temos moitas actividades en Dodro como para solopar unha encima de outra. Desde logo non estamos de acordo. Para 4 actividades que o que vimos mantendo, ademais, todos estes anos, 4 actividades que fai o Concello, cobrarlle a veciñanza, que se lle atenda mal, e que ainda por encima, para unha actividade que se lle fai, que teñan que pagar, pois non nos parece de recibo. Pero gustaríanos que nos aclarara e contradixera o que dixo antes da festa dos maiores, por que na festa dos maiores sí e por que na ruta de senderismo cambiamos de opinión. Gracias. Portavoz de Unidade Veciñal. Bueno, básicamente, alegrámonos de que por fin, despois de 3 anos, este goberno se acordara das rutas de sendeirismo. Bueno, mellor que sea tarde que nunca. E, bueno, o tema do 9 de maio sí que nos demos conta,
Pero, bueno, isto supoño que os que vayan á ruta teñen que elixir ou ir á ruta ou ir á misa. Evidentemente, ao mellor os que queren ir á ruta non poden ir á misa. E, bueno, parece que chegan ás 3 menos cuarto, veñen cansados e xa van para a comida. Tamén, a ver, dentro desta programa de sendeirismo botamos de menos, hai 4 rutas que salen aproximadamente a 7,5 euros cada unha, pero, bueno, están cobrando por aí alrededor de entre 15 e 20 euros polas rutas. Botamos de menos incluir algunha ruta polo Concello de Dodro para enseñarlle ou dar a coñecer o noso patrimonio cultural e ambiental, que tamén temos rutas moi boas por aquí. Botamos de menos eso, que polo menos unha ou dúas rutas se incluíran por o Concello de Dodro. De todas formas, estamos a favor, votaremos a favor. Gracias, portavoz do BNG. Sí, bueno, non son un pouco na mesma liña, decir, é un prezo que se establece de maneira unilateral polo PSOE en minoría deste goberno, nada que dicir en contra de que se fagan tanto actividades de sendeirismo como calquera outra, non? Benvidas sexan, como acabamos de escoitar, claro que sí. O tema para nós importante é o como que se fai, que, por exemplo, que ao mellor intentar que non se solapen, pero desde logo tamén eso, darlle en certo modo a posibilidade de que os outros grupos políticos ao mellor que puderemos participar e facermos rutas, por exemplo, pois empezando por Dodro mesmo. Moi ben. Bueno, quere facer uso da palabra o portavoz do PSOE? Simplemente darlle paso ao concelleiro, en este caso ao alcalde, que é o responsable desa área. Sí, pois eso é o que quería decir eu. Pois como responsable de deportes, dúas cousas. Si se hubiera molestado en ler a proposta, no punto 3, isto vai para a portavoz do Partido Popular. Veñen participando en actividades de características sinais de sendeirismo entre 30 e 50 personas do Concello de Dodro. Estímase que todos son do Concello de Dodro. Polo tanto, non ha sentido... Sí, estímase que son todas do Concello de Dodro. Non pongo así, pero xa lle digo eu que, demais, fixos unha prescripción... Por favor, por favor, por persoa participante. Por favor, non, a ver, isto non é un debate. Bueno, pero non é un debate, vostede a mí non ten que contestarme nada. Vostede fixo uso da palabra, estou dicindo, en isto se estima que todos os que veñan son de Dodro, como pasou máis veces. Por eso non fai falta establecer no precio público. Primeiro punto. Vou suspirar eu tamén. Punto 4. Contidos. Como moi ben digo, impulsando a práctica de actividade física a través dunha disciplina que ten moi boa acollida entre a veciñanza e ademais realizalo coñecendo lugares e rutas recomendadas pola guía Sendas para descubrir un país, publicada pola Xunta de Galicia. Isto faise para facer 4 rutas diferentes fora do término municipal. Eu entendo que vamos facer en Dodro, faise a camiñata que organiza a Asociación Remonte, faise unha camiñata máis nocturna polo Concello de Dodro, vais a facer unha posiblemente no mes de xuño tamén con goza dulla tamén no Concello de Dodro para xente de fora. Efectivamente, eu estou absolutamente de acordo con vostedes en que, pero esta simplemente era unha ruta para que, por eso se incluye o autobús e por eso se incluye un coste para poder amortizalo. Isto non é unha ruta do Concello de Dodro, isto é outra cousa, para que a xente de Dodro faga 4 rutas diferentes de senderismo. Punto 4, segunda línea, por curiosidade. A posibilidade de 4 rutas diferentes de senderismo fora do término municipal. Esta era un pouco a idea desta actividade deportiva. E, por certo, feita por expertos. Este expediente fixo un técnico de deportes do Concello de Dodro, que seguro que o portavoz de xente de Dodro tamén sabe moito máis que a él, como non podía ser de outra maneira. Pero, bueno, xa estamos un pouco... De casi todo. Vamos a votar, por favor. Votos a favor... Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada por maioría, sí. Punto seguinte da orde do día, puntos de moción. Hai unha moción do PSDG e aquí hai unha moción a maiores da unidade veciñal que sería a terceira en función do ROM, porque, bueno, que explique, digamos, en contra foron... Sí.
Bueno, a moción é do Partido... Vai a defender, evidentemente, o portavoz do Grupo Municipal Socialista. É unha pena. Bueno, lamentablemente vemos outra vez, quedan unha vez máis, vostedes eximidos de que seguir participando neste pleno. abandonan a sala os mesmos de sempre. E o que ven a votar non e nada máis. Estaban tratando de marchar, xa no anterior punto, os dous comentaron, oíese ben, marchamos agora marcha máis tarde. E isto, bueno, seguimos, agora vou presento a moción. Claro. Sí, é un dito que... Bueno, a moción xa tendes todas. É o único, como é así tan larga, digo, é a proposta de acordo, porque queda. Valorar un pacto de mínimos como, bueno, primeiro decir a que ven, non? Ven o de... Bueno, temos o título, en defensa, sí. En defensa da financiación local. Bueno, decía no puntos da proposta de acordo, primeiro, valorar como un pacto de mínimos e como un primeiro punto de partida o acordo alcanzado entre a Xunta de Galicia e a FEGAN para a mellora progresiva da financiación do servicio de axuda no fogar que establece unha achega de 16 euros por hora en 2026 e 17 euros por hora en 2027 e 18 euros por hora en 2028. Segundo, manifestar que, a pesar deste incremento, o marco actual da financiación do servicio de axuda no fogar resulta claramente insuficiente ao situarse moi por debaixo do custo real do servicio, que actualmente oscila entre os 22 e os 30 euros por hora. 3. Instar a Xunta de Galicia a garantir a financiación do 100% do custo real do servicio de axuda no fogar, evitando que os concellos teñan que asumir con fondos propios ningún gasto derivado da prestación deste servicio. 4. Instar a Xunta de Galicia a continuar a negociación coa FEGAN e a reforzar a colaboración co Goberno de España co obxectivo de establecer un modelo de financiamento xusto, suficiente e estable de sistema de atención á dependencia. 5. Valorar a presentación de demandas xudiciais contra a Xunta de Galicia no caso de que non se dean novos pasos, co obxectivo de exixir ao Goberno autonómico que asuma o financiamento que lle corresponde polas súas competencias. Pois moitas gracias, portavoz do Partido Popular. Sí, nós queremos presentar unha emenda e os acordos serían os seguintes. 1. Instar ao Goberno de España a que cumpra co establecido na Lei de Dependencia e asuma o financiamento do 50% do custo dos servicios e prestacións, garantindo un reparto equitativo dos recursos entre o Goberno de España e as comunidades autónomas. 2. Instar ao Goberno de España a que abone de maneira inmediata a débeda acumulada con Galicia que ascende a 2.900 millóns de euros, permitindo así fortalecer o sistema de atención á dependencia na nosa comunidade. E 3. Instar ao Goberno da Xunta de Galicia a seguir aumentando a dotación económica do SAF en acordo coa FEGAMP como órgano que representa os concellos. E que aí tens que o ROM non contempla o ROM, o reglamento municipal non contempla as emendas dese sentido. Voulle saler rapidamente o que di o ROM. As emendas presentarase no Rexistro Xeral da Corporación mediante escrito dirixido ao presidente e suscribirás calquera membro da corporación. As emendas terán que presentarse cunha antelación mínima de 30 minutos con respecto ao inicio da sesión plenaria. A Secretaría dará traslado destas aos voceiros e voceiras dos grupos políticos e aos concelleiros ou concelleiras non adscritos. Admitiránse emendas in voce durante a realización da sesión, cando teñan a finalidade de corrixir erros materiais, incorreccións técnicas ou semánticas ou simples omisións ou cando respondan a acontecementos relevantes e imprevisibles. No debate das emendas intervirá o relator. Entón tiveron un erro no último pleno, no pleno anterior de xaneiro, porque presentamos unha emenda dunha moción e aceptouse e votouse. Concretamente, unha moción que presentaba o BNG. Non era unha emenda, era unha modificación aos acordos. Non, era unha emenda, presenteina como unha emenda. E aprobouse e votouse. Pois haberá que anular o acordo. Claro. Haberá que revisar o acordo anterior.
Disculpe, eu incido en isto porque son Xa, pero digo consciente de que ten que algo- ser sempre o mesmo. E que porque, nun claro, caso anterior, concretamente do voceiro que acaba de abandonar o pleno, pasou iso, eu lín o artigo e ao final non pois sei... no pleno de Xaneiro eu presentei unha emenda. Non E lle digo, votouse. non lle digo que non, haberá que revisala, e se efectivamente é así, Foi unha pois transicional dun acordo, non foi unha emenda. Dos puntos do acordo. eu non o recordo. En todo caso, se está mal, haberá que anular o acordo. Vale, pois entonces imos a facer a nosa intervención, a moción, se non se achega, se me dá a palabra o alcalde. Claro. Sí, claro. Sí, vale. Bueno, sin duda o tema do SAF é un tema que preocupa aos concellos polo elevado custo que supón. Pero sorprende que sexa necesariamente neste momento cando traigan unha moción sobre o SAF. E sorprende porque fai tan só unhas semanas e despois de meses de negociación por fin se firmou o acordo entre a Xunta de Galicia e a FEGAM, que é o órgano que representa os concellos, sobre a financiación dun servicio esencial e que é un piar na atención á dependencia, un servicio moi reclamado e que utilizan máis de 23.000 galegos e galegas cada día, entre eles moitos de Dodro. En este sentido, é importante destacar varias cousas. Primeiro, en primeiro lugar, hai que destacar que se chegou a un acordo entre a Xunta de Galicia e a FEGAM despois dunha negociación complexa en a que todos tiveron que ceder, o que amosou a boa vontade das dúas partes. De aí a satisfacción amosada tanto pola Xunta de Galicia como tamén polo presidente da FEGAM, Alberto Varela, alcalde socialista de Vilagarcía de Arosa, por certo. E segundo, hai que destacar a suba importante que contempla este acordo, pois vais a pasar de 12 euros hora que se aportaba ata agora a 18. Hai que ter en conta que esta suba anterior fora dos 9,7 aos 12 euros, é dicir, un 24% máis, co cal pensamos que a suba actual supón un esforzo realmente considerable. Polo tanto, se collemos de referencia o arco temporal de 2021 a 2028, vemos que prácticamente se duplica a chega que fai a Xunta de Galicia. Semellante suba repercute notablemente tamén no Concello de Dodro, pois vaise a pasar dunha chega por parte da Xunta de Galicia de 326.600 euros no ano 2025 a aproximadamente 489.923 euros no ano 2028, cun investimento en 3 anos de preto de 1 millón de euros, cantidade, ademais, nada desdeñable. Significa isto que nos conformamos? Pois, evidentemente, non. E por iso, en terceiro lugar, hai que referirse a un punto que vostedes ou tergiversan ou simplemente descoñecen, non o sei, cousa que sería máis grave porque o primeiro que ten que facer un gobernante é coñecer as leyes. Si é certo que o SAF é de competencia municipal, eso sí é verdad, porque así o indicou desde un principio a Lei de Servizos Sociais, elaborada polo bipartito, concretamente PSOE e BNG. De feito, o Concello de Dodra, como a gran maioría de concellos socialistas, teno externalizado, pero, ora ben, a financiación, tal e como establece a Lei de Dependencia, debe ser compartida ao 50% entre as comunidades autónomas e o Estado, ademais dun copago por parte dos usuarios, según a renta que teñan de patrimonio. Deberían de lerse a Lei de Dependencia, concretamente os artículos 32 e 33. Xa os digo por si quere ir directamente. E aí, precisamente, aquí onde temos unha anomalía, pois neste momento o Goberno de España non está asumindo a parte que lle corresponde, e vostedes sábenlo, sendo como, ademais, a principal máquina de redacción de impostos o principal activo de recursos. De feito, neste ano pasado, a aportación do Goberno de España á dependencia pasou dun 40% a un 34,9%, según os datos do propio Ministerio, non é que o digamos nós, son os datos do Ministerio de Dereitos Sociales, e que vostedes mesmos poden comprobar facilmente. Abonda con ir, por exemplo, os informes oficiais do Inserso, por referirnos solo ao SAF, e por aforrarlles traballo podo darlles as cantidades exactas do ano 2025. A Xunta de Galicia aportou 90.915.000 euros. O Goberno de España aportou 49.128 euros. E a obriga legal son o 50% cada administración. Faltanlle algo máis de 40 millóns ao Estado para aportar e que a Dodro non nos costase tanto. Deste xeito, a débeda acumulada con Galicia ronda os 2.900 millóns de euros por parte do Estado. Cantidade bastante importante e que, sin dúbida, nos viría moi ben para poder seguir aumentando a financiación da dependencia e, de xeito concreto, o SAF.
Que se trata dunha débeda que xa ven de tempos de Mariano Rajoy? Pois posiblemente sí, pero levan xa uns cantos anos gobernando e lonxe de reducirse ou eliminarse esta débeda, sigue aumentando ano tras ano. Así que botarlle a culpa aos de antes sempre tampouco é moi responsable. Na práctica, esta situación significa que dos 16 euros que actualmente se paga por hora de SAF, a Xunta de Galicia chega 10,4 e o Goberno de España 5,6. A diferencia é considerable. Por tanto, a cousa está bastante doada. Se o Goberno de España cumplira co 50% da dependencia e abonar a mesma cantidad que a Xunta de Galicia, é dicir, que subira dos 4,8 ao que lle corresponde, non teríamos este problema aquí en Dodro que tanto nos costa e que tantos cartos nos supón. En definitiva, que se o Goberno de España cumplira a lei de dependencia tamén se podería incrementar a achega do SAF, algo que evidentemente todos desearíamos. Polo tanto, deberían de ser algo máis rigurosos nesta cuestión, porque está ben que pidan cousas á Xunta de Galicia, que sempre falen da Xunta de Galicia e que incluso queiran denunciala, pero sería bo... Pasou vostede o tempo asignado para a defensa da moción en creces, pero vamos a deixar porque lamentablemente despois vais ver envolta nunha resposta de igual calibre. Entonces, sí, lamento decirlo, por eso anticipo. Continúe, por favor. Vale. Continúe. Gracias. Polo tanto, deberían de ser algo máis rigurosos nesta cuestión, porque está ben que pidan cousas á Xunta de Galicia e que incluso queiran denunciala, pero sería bo que tamén reclamaran algo a quen realmente non está cumprindo coa súa obriga legal e que, ademais, non fai máis que poñer trabas a Galicia, como xa ocorreu con un recurso que puso o goberno de Pedro Sánchez ao plan de agilización de valoración da dependencia e da discapacidade, o famoso plan choque. Cousa que a todas luces incomprensible, xa que os resultados desta iniciativa do Partido Popular desde o goberno da Xunta de Galicia estaban a ser boísimos e que agora, por culpa de Pedro Sánchez, está en peligro de paralizarse. Curiosamente, non fai moitos meses o goberno de España asinou un acordo para darlle ao País Vasco ese 50% que nos reclamamos e que vostedes non protestaron porque llo deran, ademais, que, sen embargo, se lle nega a Galicia día tras día. Que diferencia ten Galicia co País Vasco? Pódeo explicar vostede. E se o fan, polo menos, poderían ser algo máis coherentes e denunciar non só a Xunta de Galicia, senón, en todo caso, tamén ao Goberno de España, como parte do sistema de financiación. Se vostedes queren máis financiación, non lle pidan só a Xunta. Temos máis sitios de onde tirar. O importante son os veciños de Dodro. Ou eso pensamos nós. Hai que ser serios nos temas que afectan as arcas municipais. E ser serios nesa cuestión pasa tamén por pedir dunha vez por todas que se revise o sistema de financiamento autonómico e local, de xeito que se contemplen as peculiaridades de cada territorio. Fixémonos en que cando se pide que se financie o 100% do SAF, como pediron en bastantes ocasións, debemos clarificar o que é exactamente ese 100%, porque resulta que nuns concellos é 20 euros, en outros é 21, en outros é 22, en outros é 23. Aquí cada concello pon o precio que lle dá a gana. E, por outro lado, non podemos esquecer que o custo do SAF é maior en Galicia que noutras comunidades, precisamente pola nosa dispersión rural, non? Isto remite, evidentemente, ao problema da financiación tanto local como autonómica, que non se pode resolver nun acordo bilateral de calquera maneira. Dito claramente, non podemos consentir ese menosprezo a Galicia e ao Concello de Dodro simplemente para que alguén se manteña no poder e esperemos que vostedes tampouco o consintan. Deberíamos abordar as cousas con algo máis de rigor, no momento axeitado e con altura de miras. Me va a volver a interrumpir? Sí, porque sobrepasou vostede o tempo e polo que vexo ainda ten para máis tempo. Lamento moito por non traer a vostede unha síntesis para defendela. O resultado en resumen, que di vostede de... En resumen, era o que estaba falando, pero se usted non me deixa seguir, pois non sigo. Leva 14 minutos cando ten dous, Sí, bueno, pero eu pensei que iba a acabar tan pronto, pero non, sinto moito. Pois nada, pois... Portavoz de Unidade Veciñal, por favor. Por favor. Bueno, eu vou ser un pouquiño máis breve. Tamén lle regalarei a portavoz do PP que para a próxima non manden o argumentario antes do pleno, e xa o sabemos, porque basicamente, conforme lle mandan a vostede o argumentario, xa non o podían pasar a nós.
Desde a Unidade Veciñal de Dodro queremos manifestar o noso apoio xeral aos motivos expostos nesta moción. Compartimos o análise de que o Servicio de Axuda do Fogar é un piar fundamental para a cohesión social e a autonomía das nosas persoas dependentes, especialmente nun concello con tanta dispersión e envellecemento como o noso. Estamos totalmente de acordo en que o acordo actual entre a Xunta e a FEGAMP é un pacto de mínimos insuficiente. Pasar de 16 euros por hora en 2026 non cubre o custo real do servicio. Aquí en Dodro sabemos que pode chegar case aos 30 euros. É inaceptable que o noso Concello teña que seguir detraendo recursos de outras áreas para cubrir unha competencia que lle corresponde financieramente á Xunta de Galicia. Pero, dende a Unidade Veciñal de Dodro, non podemos apoiar o punto número 5 da proposta de acordos que fala de valorar a presentación de demandas judiciais, que tanto estamos acostumbrados aquí a que nos las presenten a nós, por parte do Concello contra a Administración Autonómica. Os motivos para non apoiar ese punto número 5 son a protección dos recursos municipais. O Concello de Dodro ten un orzamento e un recursos técnicos limitados. Meterse nunha batalla judicial contra a Xunta de Galicia podería supor uns custos en tempo, xestión e taxas que o noso Concello non ten por que asumir de xeito individual. O liderado da FEGAMP. Consideramos que, de haber unha fronte judicial, esta debe ser liderada e coordinada pola Federación Galega de Municipios e Provincias. Como organismo que representa a todos os concellos galegos, ten a forza institucional e os servicios jurídicos necesarios para dar esta batalla sin poñer en risco a estabilidade orzamentaria de concellos pequenos como o noso. A prioridade política sobre o judicial. Creemos que a presión debe seguir sendo política e institucional. O Concello debe exixir, non litigar en solitario mentras haxa órganos de representación colectiva para facelo. Se o PSOE retira este punto, votaremos a favor. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Intentei resumir, porque pensamos que o problema político de fondo é que ese acordo non foi unha imposición unilateral do PP, senón que contou co apoio do propio PSOE, que acabou caendo na trampa dese pacto. O PP presentou este acordo como un avance histórico, cando en realidade supón pasar dos 12 euros por hora actuais a 16 este ano, 17 o seguinte e 18 no 2028. Cifras realmente moi afastadas do que custa realmente o SAF, que se sitúa alrededor dos 24 euros por hora segundo a media das últimas licitacións. É dicir, a diferenza segue sendo moi significativa e continuará recaendo sobre os concellos, que levan anos soportando unha parte desproporcionada dun servizo que, segundo a lei de dependencia, debe financiar o Estado e a Xunta, como aquí se dixo en algún momento. A trampa do PP foi clara, utilizar a súa posición de forza para impor un acordo insuficiente baixo a ameaza de que, se non se aceptaba, se manterían os 12 euros por hora, unha especie de ou isto ou nada. Esa é a realidade. E aí o PSOE decidiu avalar o pacto, contribuindo a darlle cobertura política a unha proposta que non resolve o problema estrutural. Non se pode apoiar un acordo na executiva da FEGAN e despois presentar mocións polos concellos cualificando de insuficiente. Se é insuficiente, como efectivamente o é, se é insuficiente, non debería terse aceptado xa naquel momento. O BNG mantivo, en ese sentido, sempre unha posición coherente na FEGAN, rexeitar unha proposta que nin sequera se achega ao custo efectivo e exixir un incremento inmediato do financiamento, con carácter retroactivo, que permita achegarse ao prezo real do servizo e avanzar cara ao obxectivo irrenunciable de que a Xunta e Estado cubran o 100% do custo. A Xunta pode subir o prezo hora cando queira, non preciso o aval da FEGAN para facelo. O argumento de que había que acertar esta oferta para non quedarnos 12 euros é unha chantaxe política aos concellos. O SAF é un servizo esencial para garantir o dereito das persoas efectivamente dependentes a vivir nas súas casas con dignidade. Nun país embellecido como Galicia non pode depender da capacidade financiera de cada concello nin converterse nun factor de risco para a estabilidade municipal. O acordo PSOE-PP non resolve o problema, consolida un financiamento insuficiente e dalle ao PP a foto que necesitaba. Se realmente se considera que o pacto é de mínimos, o coherente non é xustificalo, senón rectificalo e exixir un modelo que cumpra a lei e cubra o custo real do servizo. Moitas gracias. Un último turno para a portavoz do Partido Socialista. Sí, simplemente a voceira do PP
indicarlle o que pon na exposición de motivos. Son os concellos os que están a asumir na práctica o 50% do custo deste servicio, cando por lei lles corresponde únicamente a xestión. A obriga de financialo recae nas administracións superiores, principalmente na Xunta de Galicia, principalmente, que durante anos iludeu esta responsabilidade. De unidade veciñal. Valorar non é interpoñer. Valorar non é interpoñer. E, bueno, o BNG cree que é insuficiente. Bueno, vistos os comentarios dos diferentes voceiros, consideramos que debemos retirar esta moción. Sí, bueno, eu aquí iba a propoñer vamos a retirar a moción porque non o presidente da corporación pode retirar da orde do día que é aquel punto. Pois agora acabo de decidir que vamos a retirar a moción. Punto seguinte da orde do día. 13.13, moción do Partido Popular do Día Internacional das Mulleres, 8 de marzo. Cando queira. Como é unha moción larga, se os concelleiros están de acordo, leo os puntos de acordo. Para a xente que está de público, é unha moción do motivo do Día Internacional da Muller, que foi o pasado 8 de marzo, e leo os puntos de acordo simplemente. Cando queira. Consideramos que debemos de poñer en valor a muller, por iso ven esta moción, ademais ven con motivo dese día. Propoñemos os seguintes acordos. Primeiro, condenar firmemente calquera forma de desigualdade ou discriminación contra as mulleres. Segundo, seguir promovendo unha cultura de igualdade e de respeto onde as mulleres poidan desenvolverse con seguridade e plenitude. Terceiro, apoiar as iniciativas que teñan por obxecto visibilizar ou galardonar a trayectoria de mulleres referentes en diferentes ámbitos, especialmente naqueles sectores masculinizados. Instar a Xunta de Galicia a continuar defendendo a igualdade para que calquera muller poida desenvolver o seu proxecto de vida sin sufrir discriminación algunha polo mero feito de selo. Seguir avanzando na visibilidade das mulleres en todos os ámbitos, recoñecendo o talento e a capacidade que as mulleres aportan ao desenvolvemento económico, social e cultural, e continuar reforzando os recursos para os centros de información á muller que son de titularidade municipal. Instar ao Goberno Central a restablecer as cuantías íntegras do plan de corresponsables, revertendo calquera recorte que afecte a prestación dos servicios de conciliación nas comunidades autónomas. Fomentar a participación real e efectiva das mulleres na toma de decisións e na elaboración de estrategias para o seu apoderamento ao longo de todo o seu ciclo vital e en todas as áreas de actuación pública. Desenvolver accións de sensibilización e formación en igualdade de oportunidades e non discriminación por razón de sexo no ámbito laboral, educativo e social, con especial atención ás empresas e ás administracións públicas. Promover programas específicos de fomento e o impulso do emprego femenino co obxectivo de aumentar a participación das mulleres no mercado laboral, fundamentalmente nos ámbitos masculinizados como científico, tecnolóxico e industrial, con medidas que incentiven a sensibilización, formación e contratación. E impulsar medidas específicas para apoiar a igualdade no medio rural, incluindo a mellora do acceso aos servizos, emprego e oportunidades económicas para as mulleres que viven en zonas con menor densidade de población. El portavoz do Partido Socialista de Galicia. É curioso que fale de recortes o Partido Popular. Moi curioso. E todo, sobre todo, respecto ao Goberno Central. Todo parece que a culpa ten a Pedro Sánchez, ten a culpa. Bueno, voulle contestar tamén brevemente respecto ao Goberno Central. É unha chapa grande tamén o que, por ano. Plan dos corresponsables. Non existen tales recortes. Perdón, antes... Bueno, pero recordo... Realmente, o plan corresponsable naceu co obxectivo de gobernanza coas comunidades autónomas desde 2021 ata 2024. Cada ano o Estado aportou 190 millóns de euros sen que houbese unha confinanciación por parte das comunidades autónomas. O Goberno de España invirteu neste plan máis de 900 millóns de euros e Galicia aportará por primeira vez nesta convocatoria 2.328.111,93 euros, recibindo 6
6.984.335,81 euros. Consideramos que a Xunta de Galicia, se ten interese e compromiso coas políticas de igualdade, como afirma, colaborará tendo en conta as súas competencias na materia. Fala de fomentar a participación real e efectiva das mulleres. Deixámoslle o enlace, pero debe o de ter usted, da web da Xunta, porque parece que descoñecen as competencias da Xunta de Galicia nestas materias e os programas que levan a cabo tanto a través da Dirección Xeral de Promoción de Igualdade como da Dirección Xeral contra a Violencia de Xénero. Desenvolver accións de sensibilización e formación en igualdade. A Xunta de Galicia, principalmente a través da Consellería de Promoción de Emprego e Igualdade, ostenta competencias no deseño, planificación e execución de políticas de sensibilización e formación en igualdade de oportunidades, con especial énfasis no ámbito laboral e na loita contra a violencia de xénero. Promover programas específicos de fomento e impulso de emprego feminino. Ten competencias a Xunta de Galicia para promover os programas específicos de fomento e impulso de emprego feminino, enfocándose na igualdade laboral, o emprendemento e a ruptura das brechas de género. Impulsar as medidas específicas para apoiar a igualdade no medio rural. Aportamos información da propia web da Xunta de Galicia. As mulleres do rural enfrontan desafíos específicos que dificultan o seu desenvolvemento profesional. O octavo Plan Estratégico de Galicia 2022 a 2027 pon o foco en reducir estas desigualdades e impulsar a autonomía económica das mulleres do rural. Respecto ás competencias do Estado, nos distintos puntos que vostedes sinalan nesta moción, convidamos a que consulten a Lei Orgánica 1/2024, a Lei Orgánica 3/2027, a Lei Orgánica 8/2021, o Real Decreto de Lei 6/2022, a Lei Orgánica 10/2022. Despois falamos do Pacto do Estado contra a Violencia de Xénero. O 26 de febreiro de 2025, o Pleno do Congreso dos Diputados aprobou de maneira casi unánime a renovación e actualización do Pacto do Estado contra a Violencia de Xénero. O acordo amplía as medidas que incluía en 2017 de 290 a 461 e introduce novos eixos como son a violencia vicaria e a violencia económica e a digital. Ata 2024, o Pacto 1 incluía 290 medidas. Agora son 461 medidas estruturadas en 10 eixos. Sensibilización e prevención, 79 medidas. Resposta institucional, coordinación e traballo en rede, 128 medidas. Asistencia, axuda e protección de vítimas, 73 medidas. Asistencia e protección de menores, 50 medidas. Formación, 15 medidas. Estudios e seguimento estadístico, 23 medidas. Recomendacións ás comunidades autónomas e entidades locales e outras, 16 medidas. Outras formas de violencia contra a muller, xenérico, 16 medidas. Violencia económica, 10. Violencia digital, 23. Compromiso económico, 17 medidas. E seguimento do pacto, 11 medidas. Isto todo con respecto ao que usted fala do tan aquel do Goberno Central. Mire o que fai o Goberno Central e mire o que fai a Xunta. Portavoz de Unidade Veciñal, por favor. Sí, eu tamén vou ser máis breve. Nós non entendemos porque unha proposta deste tipo non é presentada polo Goberno para buscar un certo consenso e traela como declaración institucional, como xa se ten feito algunha vez. Desde a Unidade Veciñal de Dodro non podemos deixar pasar algunhas ausencias e conceptos no texto presentado polo Partido Popular que consideramos fundamentais para que o 8 de marzo non quede nunha mera declaración de boas intencións. Primeiro, reivindicar o feminismo como motor político. A moción fala dunha tradición que cristaliza nun feminismo práctico sin cualificativos. Desde o noso grupo creemos que o feminismo sí ten cualificativos e ten unha historia política clara. O feminismo é a loita pola emancipación das mulleres e a transformación dun sistema patriarcal que a somete. Non é só o bo facer ou o talento, é unha loita colectiva polos dereitos civís e sociais. Botamos en falta no texto un recoñecemento explícito ao movimento feminista organizado, que é quen realmente empurra as institucións a cambiar. E fago alusión a Begoña Camaño, a cal coñecín, e podo dicirlle que o seu feminismo era profundamente político, comprometida co nacionalismo galego, militando na Organización das Mulleres Nacionalistas Galegas e participou activamente na Marcha Mundial das Mulleres.
Estivo comprometida cos movementos antimilitaristas, formando parte do Consello de Redacción da revista AR. Non era precisamente un feminismo práctico sin cualificativos. Vese que o modelo do PP de Dodro era máis a de Emilia Pardo Bazán. Segundo, nomear a violencia machista. O texto menciona a violencia de xénero como o máis cruel reflexo da desigualdade. Creemos que é necesario dar un paso máis. O que sofren as mulleres é violencia machista. Chamar a violencia polo seu nome é o primeiro paso para erradicala. Non é un fenómeno abstracto, é unha violencia exercida polos homes contra as mulleres polo feito de selo, baseada nunha relación de poder. E tamén lembrar aquí que nestes días soubemos que o Goberno de Dodro renunciou a unha subvención concedida pola Diputación Provincial da Coruña ao abeiro da convocatoria do Programa de Subvencións a Concellos e outras entidades locais para o financiamento do persoal técnico de igualdade de xénero e axentes de igualdade de xénero no ano 2025. Diz que ante a imposibilidade de xustificar a realización da actividade. Xa nos explicará o Goberno a que foi debido. Tamén nos gustaría que se instara ao Goberno de Dodro ao mantemento dese servicio. Aínda así, non votamos en contra porque os obxectivos xerais de igualdade son compartidos por toda a sociedade, pero non podemos dar un cheque en branco a un texto que evita nomear o feminismo como movemento político e que dilúe a violencia machista baixo conceptos xenéricos e criticamos a falta de compromiso que a moción do PP falan de feminismo sin cualificativos, o que na práctica baleira de contido a loita histórica das mulleres. Non votamos en contra porque a igualdade non debe ser un campo de batalla de bloqueos, pero abstémonos porque este texto é insuficiente, brando e ignora a realidade do movemento feminista, que realmente transforma Dodro e Galicia. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Sí, eu creo que no que os acordos poderían ser incluso de calquera dos grupos políticos aquí presentes, dos presentes, claro, poderían ser aprobados. É dicir, basicamente nos acordos o que todo o mundo suscribe é o apoio á muller, o que todo o mundo suscribe que necesitamos máis cartos. Este portavoz do BNG sempre fala no mesmo sentido, non? Para desenvolver políticas necesitamos cartos. Nós non presentamos, por exemplo, nin optamos a poñer encima da mesa para unha declaración institucional o día 8 de marzo, porque o pleno estáse celebrando agora, hoxe, día 12 de marzo, e por iso non trouxemos aquí ningún tipo de proposta, tamén esperando que ao mellor o Goberno en minoría o presentara. Non o fixo así, de todos os xeitos. Eu tamén daquela presentaría non solamente a moción, sino que ao mesmo tempo o que faría era invitar a todas as persoas, como fago eu cando podo, asistir a todos os actos e tamén ás manifestacións en defensa do feminismo. Eu gustaríame tamén ver as portavoces do Partido Popular, homes e mulleres, tamén en algunhas manifestacións reivindicando que realmente é o día 8 de marzo, por que hai o 8 de marzo, por que cada vez se está profundizando no 8 de marzo, que, como sabemos, é unha data que, desgraciadamente, temos que ter presente os 365 días do ano. Moitas gracias, portavoz do Partido Popular, para defender a moción. Sí, un pouco para pechar. O portavoz da Unidade Veciñal fala de feminismo político. Mire, nós falamos de calquer tipo de feminismo, dame igual, se é político, se é rural, da igual, é un feminismo aberto, onde cabemos absolutamente todas. Eso é o que nos temos que quedar. Fala de que nós falamos de violencia de xénero porque normativamente está así recollido, pero é que danos igual. Violencia de xénero, violencia machista, chámelle como queira. É violencia contra a muller. Non hai máis volta de folla. Chámanos a atención tamén que, efectivamente, o equipo de goberno non haxa traído unha declaración institucional con motivo do 8 de marzo, que incluso pudo haber traído no pleno de xaneiro. Pero tamén temos que decir ao portavoz do BNG
que di que bota de menos vernos en algúns actos. Mire, últimamente o equipo de goberno ten por norma non invitar os concelleiros do Partido Popular nin siquiera avisarlles dos actos de algúns actos que fai. Concretamente, para o 8 de marzo, aquí esta concelleira enterouse ese día pola tarde, porque pensamos que o acto iba a ser o día 8, entrei nas redes sociales ese día, que aquí fíxose o día 6, si non que me corrixa a concelleira. Entrei pola tarde para ver se había algún o acto o domingo e vin que xa había sido pola mañán. Pero que non costa ningún traballo, igual que se avisa para outras cousas, pois mandar un mail ou mandar un WhatsApp. Mira, temos o acto do día 8 e vamos a celebralo o día 6 polo motivo que sea, que danos igual. E aquí nós sempre hemos asistido a todos os actos que hemos podido, evidentemente, e dos que se nos ha avisado. Se non asistimos concretamente a ese foi porque en ningún momento se nos avisou e enterámonos ese día pola tarde. Di que necesitamos cartos para desenvolver políticas. Efectivamente, claro que necesitamos cartos para desenvolver políticas. E, ademais, Dodro, que é un concello que non ten tantos recursos económicos. Pero voulle dar a razón ao portavoz de Unidade Veciñal que o goberno ven de renunciar a unha subvención de igualdade da Deputación, porque non é capaz de xustificala, vamos a deixalo aí. Eso non ten sentido. O ano pasado tivemos que devolver 30 e pico mil euros á Xunta de Galicia tamén por unha subvención de igualdade. E aquí o señor alcalde, cando se lle preguntou por ese tema, dixo que habían sido moi altruistas e que non foron quen de gastalos. Bueno, pois se non saben en que gastar unha subvención, xa que lle veñen os cartos, Dios mío, pois non sei, faga unha reunión co resto de concelleiros e entre todos seguro que pensamos en algo que lle poida beneficiar aos veciños. O problema non é ese, o problema é xestión. E o problema é mirar e abrirlle paso á muller e non poñerlle trabas. E iso é o que ven a decir esta moción e conmemorar ese día por facer algo nun pleno. Nada máis que decir. Moi ben, pois eu como alcalde efectivamente reconocer que estábamos aquí revisando, reconocer que aprobouse, adaptamos a declaración da FEGAM do día 8 de marzo a nosa intención, que era nun momento determinado mandar a todos os concelleiros. Estamos vendo ahora que se nos quedou no camiño en algún tipo de decisións, pois polo que sea non sabemos onde fallou o engranaxe. Evidentemente a nosa intención era que viñeran todos vostedes e que asumiran a do FEGAM, porque prácticamente se supón que está debatida entre todos os concellos. Pero eso é sobre a declaración do 8 de marzo. E sobre a moción, o texto da moción, vamos a proceder á votación e listo. Vale. Votos a favor da moción? Votos en contra? Abstencións? Queda denegada a moción. Punto seguinte da orde do día. Hai unha moción. Explícalo ti. Da unidade veciñal, sí. Que non está en orde do día. Sí, a ver, basicamente a moción presentouse o día da convocatoria, despois da convocatoria. Eu entendo que correctamente de acordo ao ROM, porque o ROM fala de 72 horas de antelación, pero eso, volvemos un pouco ao que xa falamos aquí unha vez. Entendo que hai unha incongruencia entre o ROM e o ROF, porque efectivamente é así. Tampouco se implica, ou entendo que pode implicar, someter a moción a votación de urxencia. Eu sería partidaria de entender que unha moción ordinaria está comunicada a todos os concelleiros. Por mí non hai ningún problema que se considere como ordinaria e xa está. Eu creo que se debe de votar como urxente porque así se fixo en outras ocasións. Non, en outras ocasións sí. Eso é o que estuve pensando hoxe. Sí. No vosso caso? Sí. Era para... Entonces sí, entonces non hai... Entón, eu considero que si en uns casos se fai, en outros non, claro. Eu dicía que era de Partido Popular, sí. E de feito díxose que esa estaba a convocatoria. Se miran as actas... E xente de Dodro tamén presentou outra en outra ocasión e pasou o mesmo tamén, Xente de Dodro, eu creo recordar que tamén eles presentaron unha en unha ocasión e tamén foi igual. Entón, en todo caso... Eu digo por un criterio único, a min dame o mesmo, Sí, evidentemente, porque é unha laguna. Xoan, non tens que ti xustificar a ausencia, non? Sí.
a ausencia da moción é porque remata o contrato, non sabemos cando exactamente, porque o contrato non o temos, entonces, por iso presentamos esta moción. Remata o contrato da xestión da auga. É un turno para os portavozos polo tema da urxencia. Portavoz do Partido Socialista. Nada, se é urxente, pois venga, urxente. Portavoz do Partido Popular. Nos consideramos que non procede a urxencia porque, unha, non remata ahora xa o contrato, dúas, tuveron 2 meses para presentar a moción en tempo e forma, con o cual votaremos en contra da urxencia. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Eu entendía que sí, que podía entrar, pero non recordaba exactamente o que se fixera nas outras ocasións. Visto que está presentada no mesmo día, eu non a vi esta... Como no mesmo día? Eu vina a... No mesmo día convocatoria. Sí, pero a moción vina... cando acabou a miña xornada laboral prácticamente. Se eles consideran que é urxente, eu non teño ningún inconveniente en que se vote a urxencia. Moi ben, bueno, pois procedemos a votar a urxencia. Votos a favor da urxencia da moción? Votos en contra? Pois queda aprobada a urxencia da moción. E agora pois vamos ao texto da moción. Vamos ao texto da moción en concreto. Por favor. Vale. Eu vou na ler inteira porque non é moi larga tampouco. Moción para a recuperación da xestión directa, municipalización do servicio de abastecemento de auga e saneamento. Exposición de motivos. O contrato da concesión para a xestión do servicio de auga e saneamento en Dodro, actualmente en mans dunha empresa privada, ten fixada a súa data de finalización para finais deste presente ano, pensamos. Esta circunstancia abre unha ventá de oportunidade histórica para que o Concello de Dodro recupere o control dun recurso básico e esencial. A experiencia das últimas décadas demostra que a xestión privada prioriza o beneficio económico da empresa concesionaria sobre o mantemento das infraestructuras e a calidade do servicio á veciñanza. Ante o reto do cambio climático, a necesidade de renovación das redes de sumidoiro e a eficiencia do consumo, a xestión directa dende o público preséntase como a opción máis eficaz e transparente. Beneficio da municipalización. A recuperación da xestión directa do ciclo da auga traerá consigo as seguintes vantaxes para o Concello de Dodro. Aforro económico, eliminación do beneficio industrial, ou eliminar a marxe do beneficio da empresa privada, que adoita roldar do 10 ou 15%, polo menos, e o pago do IBE sobre a factura do servicio. Ese diñeiro pode reinvestirse íntegramente na mellora do servicio para a veciñanza. Transparencia e control. O Concello terá o control total sobre o estado das infraestructuras, sen depender de informes de parte da empresa privada, permitindo unha planificación real contra as fugas de auga, por exemplo. Tarifas sociais e xustas. A xestión pública permite establecer bonificacións reais para familias vulnerables e penalizar o consumo excesivo de xeito máis áxil, sen as trabas dos intereses comerciais. Autonomía de decisión. O Concello recupera a facultade de decidir onde e cando se fan as obras de urxencia, sen as demoras administrativas que supón a xestión indirecta. Exemplos de éxito na contorna. A tendencia cara á remunicipalización é unha realidade crecente en Galicia. O Concello do noso entorno e perfil demostraron que a xestión pública é viable e máis barata. En Ames é un referente da xestión pública eficiente a través da empresa municipal de augas. Brión xestiona o seu servicio de xeito directo cunha alta satisfacción da veciñanza. En Padrón, o noso veciño máis próximo mantén modelos de xestión pública en diversas áreas que demostran a maior proximidade co usuario, nas aldeas que non teñen o suministro. Santiago de Compostela atópase agora mesmo en pleno proceso de recuperación do servicio tras décadas de privatización, baseándose en estudos que avalan o aforro millonario para as arcas públicas. Por todo o exposto, a Unidade Vecinal de Dodro propón ao Pleno a adopción dos seguintes acordos. Realizar unha auditoría do estado actual das redes de saneamento e abastecemento de augas. Iniciar de inmediato o expediente para a recuperación da xestión directa, municipalización do servicio de abastecemento de auga e saneamento no Concello de Dodro. Crear unha comisión de seguimento do proceso coa participación de todos os grupos políticos que queiran participar.
Moitas gracias. Eu, portavoz do partido, se me deixas a min Sí, eu como... a defensa. Deixei ao compañeiro alcalde que conoce esa postura. Estuvemos revisando, como moi ben dixo o inicio da moción, este ano remata a concesión e levamos tempo, o grupo de goberno en minoría levamos tempo estudiando este asunto e evidentemente cando chegou a moción pois teño que contestarlle e voulle contestar punto por punto para que por favor tome nota de todo o que é realmente importante e o que realmente debe coñecer. Sobre o primeiro punto, aforro económico e eliminación do beneficio industrial, cousa que vostede di aquí no escrito que é dun 10 a un 15 e, sin embargo, na publicación no Facebook xa aumenta dun 15 a un 20. Pero, bueno, decirlle o seguinte. A vixente Lei 9/2017, 8 de novembro de contrato do sector público, que transpón directivas europeas, entrou en vigor 9 de marzo, nos distintos modelos de xestión que ofrece establece límites a ese beneficio, no eido de que a duración do contrato non pode pasar o período de retorno das inversións previstas. Ese período de retorno trae unha taxa interna de retorno que non sobrepasan nas derrandeiras contratacións o 5%. Ademais, as propias sentencias do xulgado sobre equilibrio económico dicen que o beneficio industrial debe ser o máximo do 6%. Véxase sentenza no Concello de Ourense. Cando se di que o Concello aforraría o beneficio industrial que a súa xestión sería certa se fose capaz de facer o 100% de todo o traballo, algo que non é posible, posto que con moitos traballadores deberíanse subcontratar con outras empresas co seu correspondente beneficio industrial. Que quere dicir isto? Compra de produtos químicos e reactivos, posto que o Concello non é produtor nin fabricante. Subcontratar maquinarias de arranxo de averías, posto que o Concello non dispón de toda a maquinaria. A facturación aos cidadáns, xa que nestes casos os Concellos ou ben subcontratan ou ben remiten a xestión á Diputación, disminuindo, por tanto, os ingresos do servicio. Subcontratación da limpieza de redes, compra do programa de xestión para aboados, xestión dos residuos que produce o alcantarillado, compra de tubaxes e pezas co incremento de prezos que pon por non ter volumen de pedidos para obter mellores precios. Peores precios no custo de enerxía, etc. Analíticas de laboratorio que hai que subcontratar porque o Concello non as pode facer, contratación de canais de atención ao cidadán, porque supónse que o cidadán terá que ter a quen dirixirse por os problemas da auga, subcontratación de servicios de ciberseguridade por la criticidade, tal. En todos os casos, as licitacións suporían aproximadamente uns 161 contratos anuais según a plataforma de contratación. Se non vamos máis cerquiña, a empresa pública de Augas de Ames leva o mismo 80 subcontratacións delas, moitísimas das cousas que fai, encárgallas a Espina de Delfín de alguna maneira que podía ser incluso ilegal ou alegal, cousa que este Concello, este concelleiro, este alcalde non o ve. En todo caso, o tema do beneficio industrial que se aforre, máis ben parece que non. En todo caso, sería trocealo en múltiples subcontratacións con empeoramento dos servicios e xa non falemos de xerar perdas económicas para o Concello. Transparencia e control. Punto 2. O Concello terá o control sobre todo o estado das infraestructuras. Neste caso, tamén pensamos que é non coñecer e tal. É totalmente falso que o Concello, nunha xestión indirecta, non pode ter o control das súas infraestructuras, porque xa di vostede, son súas. As infraestructuras son do Concello, siguen sendo do Concello. O Concello está facendo obras nas infraestructuras de abastecemento de agua. É o Concello é o que decide a prioridade desas obras. Parece claro que todos os informes que se fanse polo Concello e quen decide onde se mellora o servicio faise todo isto. Para falar de fugas de agua, temos que coñecer que a agua non registrada e o rendemento técnico hidráulico, simplemente cunha ollada aos distintos municipios vemos que o actual rendemento de Dodro, isto todo consultouse, evidentemente, supera as exigencias da nova Lei de Aguas da Xunta de Galicia. Estamos por riba do 80%, en contra do que teñen a maioría dos pequenos concellos que apenas superan o 40%. É dicir, de cada 100 litros suministrados perden 60 en fugas. Subcontaxes e contadores e fraudes. Un exemplo claro é Santa Comba, que o poden comprobar. A parte xestionada pola rede, o rendemento alcanza o 93%, frente á parte xestionada polo propio Concello, onde o rendemento apenas chega ao 40%. Por certo, hai concellos municipalizados, teño aquí un exemplo que foi en Barcelona, de 8.000 e pico habitantes, en donde pasaron dun 74,5% ao municipalizar, pasaron un 57%.
E, por certo, a transparencia, a web da Empresa Pública de Augas de Ames, nos últimos datos publicados sobre as perdas en redes, sigue estando no ano 2023. Non as publica desde o ano 23, quer dizer que non debe ser moi boas. Vale, todavía vou dicir máis cosas malas de Ames, non se preocupe, por moito que sean do PSOE, eu teño que defender a do outro. Polo tanto, a xestión municipal non garante ninguna maior transparencia nin tempo de Estado para facer informes sin ter que subcontratalos, porque non temos técnicos. E precisamente o tema de aforrar cartos non parece demasiado evidente. Tarifas sociais e xustas. A xestión pública permite establecer bonificacións reais para familias vulnerables. Moi ben. As tarifas de agua son de competencia municipal e, precisamente, se vamos facer un priego novo, podemos pensar en novas tarifas de auga. Pero, en todo caso, o precio da agua debe reflectir os verdadeiros custos. Esta é unha directiva europea, que pasa igual que a basura. As tarifas de agua deben reflectir os verdadeiros custos da súa captación e tratamento, que poden ser moi variables segundo a situación de cada población. As tarifas de agua, sexa cal sexa a forma de xestión, e son sempre potestade do Concello. O Concello pode establecer as tarifas e as bonificacións que considere oportunas. Estamos aí, podémoslo pensar. Por certo, autonomía de decisión. O Concello dice vostede que recupera a facultade de decidir onde e cando se fan as obras de urxencia, sen as demoras administrativas que supón a xestión indirecta. Precisamente isto é outro erro. Fai pouco tuvemos unha reparación de urxencia por unha fuga diante do Concello e a empresa que xestiona a auga no Concello de Odro reparouna da mañán á tarde. Posiblemente, se fose o Concello que ahora mismo non ten en plantilla o experto, digamos, en fontanería, igual tardamos bastante máis e producimos unha perda de augas. E se a avería é moi grande, necesitamos un contrato e unha subcontratación. En todo caso, a menor burocracia para a xestión da xestión indirecta, porque xa corre a cargo da empresa. Os pregos de condicións teríamos que facelos o Concello. Vostede sabe, ou debería saber, o que costa a este Concello sacar adiante algún tipo de contratación. Pensar que nós podemos facer o tema da auga non nos cadra. Pero o máis curioso é os exemplos de éxito na contorna. Eso tamén nos chama moito a atención, porque fala do noso Concello e dice que a xestión pública é viable e máis barata. Pero voulle contar varias cousas. Mire, dende o ano 24, os plegos que saíron casi todos en xestión indirecta. Mire, Ribadeo, do Partido Popular, Fodo, PSOE, Brión teño aquí un apartado máis evidente que donde vostede dice que é un exemplo con alta satisfacción. Brión leva máis de 40 anos con Espina e Delfín. E a noticia do 19 de diciembre dice: Brión aproba por unanimidade a licitación do contrato de agua por 14,7 millóns e 25 anos. Brión, o 19 de diciembre. Repase as súas fontes. Xa estaba con Espina e Delfín desde hai 40 anos, porque falei co alcalde, a ver se era verdade o que vostede me poñía, e de verdade que me dixo que non. Entón, que poñan vostede a Brión, xa digo que non é verdade. Encima, xa digo, por unanimidade, a licitación do contrato de agua. En Brión hai Partido Popular, Partido Socialista e Bloque Nacionalista Galego. Entón, Ames, un referente na xestión pública eficiente a través da Empresa Municipal de Aguas. Bueno, o de Ames xa o dixen antes, pero vou non recalcar. A Empresa Municipal de Aguas de Ames, eu teño as miñas dudas que sea viable, porque está encargando moitísimas cousas a Espina e Delfín, porque é absolutamente incapaz de facer e de xestionar a Empresa Municipal de Aguas. E veremos como acaba o tema de Ames, igual antes de fin de ano ou antes do ano 27. Seguimos. Por certo, Padrón, o noso veciño máis próximo, Padrón ten unha xestión con Espina e Delfín desde hai moitos anos. Están en proceso de contratación dunha consultora para presentar unha nova licitación. Non sei o tema de Padrón como vostede se atreve a poñelo aquí. Entón, bueno, Santiago de Compostela, tamén o din, atópase nun proceso de recuperación de servizos. No último mandato, o Concello contratou coa Universidade da Coruña, concretamente que a Cátedra de Agua, decidir sobre o modelo de xestión, resultando unha empresa mixta. Sin embargo, na Comisión de Agua decidiu por un modelo de concesión duns 25 anos e 100 millóns en inversións. No pleno que se aprobou pola abstención do PP, que dixo que se gañaría sacaría unha concesión que si aprobaría o PSOE e os non adscritos. Quero decir que nin Santiago, que vostede tamén o ten, efectivamente, temos aquí Valdodubra, Negreira, Valdodubra e algún máis, pero parece, por favor, eu quixen votar a urxencia porque me parecía que era urxente que esta noticia e que esta información vostede a contraste e que vostede, por favor, o pense un pouco antes de facer esta proposta. Pero, bueno, dito isto, o turno sigue por Partido Popular. Perdón. Sí, nós non imos a entrar en si é mellor municipalizala ou non.
vémolo moi complicado. O Concello de Dodro non ten medios para municipalizar servizos desta envergadura. Nin o SAF, que xa o propuxeron aquí unha ocasión, nin o Servicio das Aguas, que a min resultame moi sorprendente que vostede estuvera no goberno 4 anos e que non se dea conta desto, porque usted, habendo estado no goberno, si sabe os medios que ten Dodro, do persoal que conta, dos medios económicos que temos, e que é totalmente inviable. Vémolo totalmente inviable. Consideramos que o goberno ten que buscar a fórmula máis axeitada ou máis beneficiosa para os veciños, ahora que vai a vencer o contrato. Aí estarán as negociacións que establezcan, verémolas e miraremos a ver como salimos para diante. Pero isto, desde logo, non o vemos. Moitas gracias. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Si, vou a resumir, porque algúns dos datos xa se dixeron. Pero, bueno, en todo o caso, en primeiro lugar, nos queremos avanzar que... É dicir, para o BNG é fundamental que os servicios públicos locais, pois, canto máis mellor, non? En particular aqueles que afectan directamente á vida diaria de veciñanza, como é o caso, pois, agora que temos en riba da mesa, o saneamento e abastecemento de auga, pois deben de prestarse sempre con criterios de calidade, eficiencia e interese público, non? Insisto que o BNG sempre pula por ter servizos públicos. No caso en concreto de Dodro temos exemplos en ese sentido, xa sin ir á petición do centro de día ou da gardería, pero, bueno, apoiounos a maioría da xente cando pedíamos médicos, pediatría, mobilizámonos polo Servicio Público do Transporte, mellor atención en servicios sociais cunha traballadora máis, creación dunha praza de arquitectura para o Concello de Dodro. O mesmo me atrevería a dicir, fíxense, a loita contra a Altri co primeiro de moitos vídeos fronte a unha xunta que parece que defendía e que defende máis a unha empresa depredadora que outros tecidos productivos do rico rural galego, desde a Ullao ata o Mar de Arousa. Pero a moción que temos encima da mesa é para Dodro, teríamos que aplicar a Dodro. Non hai dos concellos iguais en xestión municipal, os corta, copia e pega non funcionan. As administracións locais, ademais, teñen un problema engadido, que levan anos padecendo un problema estrutural de infrafinanciamento, ao que se lle suma unha crecente dificultade para contratar personal técnico e cualificado que permite asumir directamente determinados servizos. Eu xa non vou a incidir en ese sentido. Non existe unha única fórmula válida para todos os concellos. Eu creo que acabamos de escoitalo de distintos portavoces. Cada concello ten unhas circunstancias económicas, técnicas e organizativas propias que poden facer máis conveniente un modelo de xestión directa ou outro tipo de xestión. E a unidade veciñal sábeo, ou debería de sabelo, pero agacha ese dato pensamos que demagoxe unha vez máis como cando pedía municipalizar as persoas que traballaban para o SAF, e acabaño de recordar tamén aquí. Pero tamén desde un punto de vista xurídico, tendo en conta a moción, hai que recordar que un informe da secretaria e interventora deste Concello, o informe do ano 2023, do verán do 2023, falaba sobre a natureza e alcance das mocións plenarias, no que se recolle que este tipo de iniciativas non poden utilizarse para sustituir a tramitación administrativa necesaria nin para adoptar acordos que requiran previamente informes técnicos, económicos e xurídicos. Por lo tanto, a municipalización en ese sentido, ou a recuperación da xestión directa deste servicio público, é unha decisión que require unha tramitación dun expediente longo e complexo, como aquí se acaba xa de apuntar. Por ese motivo, o propio criterio recollido no informe da Secretaría, unha moción non debería de formular acordos executivos directos sobre este tipo de cuestións. Por iso, o BNG considera de todos os xeitos que a iniciativa podería ser apoiada sempre canto se reformulara, se poidera engadir o acordo principal no sentido máis acorde realmente co marco xurídico do Concello que é o de Dodro. Resumiríamolo, si están de acordo, en instar ao Goberno Municipal a iniciar estudos técnicos e económicos que aborden a posibilidade de xestión directa municipal do servizo de abastecemento de auga unha vez rematado o prazo do contrato actualmente en vigor.
retirando isto... espere, deixenme acabar, por favor. É dicir, retirando todos os puntos do acordo e sustituíndos por instar ao Goberno municipal a iniciar estudos técnicos e económicos que aborden a posibilidade da xestión directa municipal do servizo de abastecemento de auga unha vez rematado o prazo do contrato actualmente en vigor. En ese sentido, se retiran os outros puntos do acordo e sustitúeno por o de instar ao Goberno a iniciar uns estudos técnicos, nos estaríamos en disposición de apoialo, pero do que temos encima da mesa, o BNG, polo que acabamos de decir e polo que acabamos de escoitar, non estamos en condición de poder apoiar a moción da Unidade Veciñal. Moi ben, un turno máis, portavoz de Unidade Veciñal, por favor. Sí, bueno, en canto ao que dixo aquí o portavoz do PSOE, o alcalde neste momento, que non sabía eu xa se estaba falando como alcalde ou como xerente da empresa concesionaria, porque, bueno, dou a impresión de que a empresa nos está facendo un favor moi grande, que é o beneficio industrial que prácticamente non o ten. O sea, que é como se fora unha ONG, o sea, fainos un favor tremendo esta empresa ao Concello, un gran favor. E di que, por exemplo, que teríamos que facer nós, que pagar nós, ou sea, a redacción das facturas, a atención ao público, todo o que fai. Pero iso xa estamos pagando, Estámoslo pagando ahora mismo, estamos pagando todo o que fai esa empresa. E que teremos que facer nós despois, só estamos pagando agora mesmo. O sea, que posiblemente pagando eso mesmo, aforraríamos o beneficio industrial. Tampouco sabemos cal é o beneficio industrial. Eso tampouco... Despois, o tema da transparencia, aquí, moita empresa que temos, pero non hai transparencia ninguna. Soubemos que en xuño do ano pasado que o Concello pagou unha multa por un vertido non autorizado de aguas residuais que se fixo dende a depuradora do Redondo, xestionada pola empresa concesionaria. O Concello paga o que fai mal a empresa. O sea, a empresa fai mal, pero quen paga é o Concello. Vale, pois iso é a transparencia. O contrato non está nin siquiera no portal de transparencia do Concello. Non está en ningún lado. Ninguén o pudo ver. Por saber non sabemos nin cando remata. O sea que, eso non... moi ben defendido. O sea, nós pensamos que, por exemplo, que temos que contratar traballadores. Os traballadores que hai agora, os 2 ou 3 traballadores que hai agora traballando para a Viacua, para a empresa concesionaria, eses 2 traballadores estamos pagando nós tamén. Ou cobran da empresa, pero que lle pagan somos nós. O personal ese técnico tería que subrogalo ao Concello, porque son os que coñecen todo onde están as chaves e todo, non? Pasa que, a ver, é quen está pagando somos nós, E sería pagarlle nós tamén. E ao mellor ainda aforrábamos cartos, con todo. O sea, non... A ver, fixo unha defensa moi boa da empresa. Aquí o alcalde, evidentemente. Eu creo que é falta de vontade, non é outra cousa. Hai que traballar, é verdade. Non é fácil, eu non digo que sea fácil, pero por ser un concello pequeno, non sei porque nós non podemos xestionar a nosa auga. Por ser un concello pequeno, por ser un concello pequeno. Bueno, pois vale, porque o fan outra empresa que así pasamos menos traballo. O que di o BNG, os estudios técnicos, estamos de acordo en que se fan estudios técnicos. Pero hai que facer. Non hai ningún estudio técnico ahora mismo que nos demostre que isto non é viable. É o que dixo o alcalde agora, defendendo a empresa. Pero non hai ningún estudio técnico que diga que non é viable a municipalización. Se vos ustedes por aí, alguén os ten, que vos presente. Eu non teño ningún estudio técnico que me demostre que non é viable, básicamente. Entonces, o BNG, evidentemente, non vamos a cambiar o corpo da moción inteira por poñer solamente ese punto. O sea, que se fan estudios técnicos. Non, nós o que queremos é que se inicie o proceso de municipalización, básicamente. Eu, polo que se ve, bueno, explícome bastante mal, lamento decilo, pero, bueno, eu fago as cousas con sentidiño. Si sona distinto ao que vostede tiña pensado, pois lamento, logo non son o representante da empresa, nin moito menos. Outra cousa será, outra cousa
será que máis ou menos me molestei en enterarme de como funcionan as concesións de agua, entre outras cousas en enterarme como funcionan precisamente, xa lle dixen tamén, o estudio que fixo o Concello de Santiago. Quero dicir que isto tamén vostede tiña que haberse quedado un pouco co mensaxe, porque... Pero, bueno, en todo caso, vamos proceder á moción, á votación da moción, porque xa é tarde. Votos a favor da moción, votos en contra, abstencións, ninguna. Queda rechazada a moción. Control do Goberno, rogos e preguntas. Algún rogo? Portavoz do Partido Popular, algún rogo? Portavoz da Unidade Veciñal? Sí. Eu, precisamente, sobre o tema do Día da Muller, cando se fan actividades, por exemplo, que se pagan un certo consenso do grupo político. Eso, que cando se fan actividades o Día da Muller se fagan con certo consenso ou... A ver, que non estamos de acordo, non estamos en desacordo co que se fixo, pero, bueno, gustaríanos que se contara con todos os grupos, sobre todo o día 8M, se se toman decisións de homenaxear a institución ou persoas, sería de interés tamén que publicaran a motivación de ditas homenaxes. Ainda, xa digo... Bueno, podemos publicalas aínda, non? Porque básicamente fixéronse aquí, pero podemos publicalas, sí, podemos publicalas, que están recollidas, fixos aquí unha exposición do porqué, que puxes un vídeo de porqué, publica, sí, non hai ningún problema. Acepto... Non, digo, era público porque había moita xente aquí. Non se publicou en redes, pero público foi. É dicir, a decisión que tomou este grupo de goberno e a concelleira e o servicio foi público e houve aquí xente e escoitouno todo o mundo, pero efectivamente acepto e farase máis público aínda. Non hai ningún problema. Era, sobre todo, motivalo antes. Non, se o motivamos despois... Bueno, vale, pois vámonos motivar antes e o faremos chegar antes. Vale, pois intentaremos facelo así. Algún outro rogo? Rogo oral. Sí, os rogos son orales porque escritos non hai ningún, entonces dígao. Nada, máis información sobre a frecuencia e paradas do bus municipal. Pois intentaremos facerlo chegar a Monbus e que nos facilite uns horarios que deben estar na página web. O municipal, o bus municipal. O bus municipal é o xoves, todos os xoves. Sí, sigue sin vostede moverse. sabe, pero hai moita veciñanza que non o sabe. Sigue sendo o mismo desde hai... Pois Vale, pois nada, sí. Volver a publicitalo. Perfecto. Para que a xente o saiba onde saen, paradas. Moitas gracias, faremos así. Preguntas escritas hai... Eu teño unha, non? Do Partido Popular. Dúas. Dúas. Sí. A outra pues que non, cale, pois empeza por unha delas, sí. Sí. Pois comece vostede. Sí. Bueno, a primeira pregunta foi presentada o día 24 de febreiro. Púxose en contacto con nós unha veciña de Dodro por un familiar que tuvo un altercado no Concello de Dodro no ano 2024, concretamente na aldea de Manselle. Pois un operario municipal, sin querer, rompeulle unha ventanilla do coche. A persoa veu ao Concello a comunicalo, dixéronlle que arranxara. Presentamos a pregunta porque desde o ano 2024 que se lle dixo que arranxara a ventanilla e presentar a factura, pois esa persoa personouse no Concello en varias ocasións, en numerosas ocasións concretamente, presentou varios inscritos, non tiña resposta, sempre se lle dicía volva este mañán, e desde que nós presentamos a pregunta o 24 de febreiro, a semana pasada esta persoa recibe unha notificación do Concello en conforme se va a abrir un expediente para dilucidar despois de ano e medio. A usuaria veu este luns, concretamente, a aportar a documentación que se lle requireu e gratamente hoxe ás 3 da tarde a persoa chamounos dicindo que había recibido a transferencia dos cartos. Co cal, vamos a retirar a pregunta agradecéndolle ao Goberno local que despois de ano e pico tivera que presentar ao Partido Popular unha pregunta para que
e facer un pouco de presión para que lle pagaran os 200 e pico euros a esta persoa. Así que retiramos a pregunta e se o alcalde me deixa, vamos ca segunda. Sí, non, voulle contestar en todo caso porque, efectivamente... Retirei a pregunta, Bueno, pois vou facer unha intervención, que creo que son o presidente da corporación e apeteceme facela. Que non, perdón, mire, vou na facer... Bueno, si, o alcalde pideulle disculpas tamén por hoxe a esa persoa. Vou na facer tamén a intervención que non vai ser nin contestación á súa pregunta. Vai ser unha intervención miña aquí para el público asistente. Porque yo lo digo. Efectivamente, en general, porque yo lo digo. Porque yo lo digo. Vale, pues entonces, dito isto, non houve ningún altercado, porque vostede empezou dicindo que houve un altercado cos traballadores municipales, e non, parece ser que, según vostede di, os operarios do Concello que se encontraban desbrozando na aldea de Mansella romperon un cristal de ventanilla do copiloto. Para empezar, non altercado ningún. Xente traballando, polo que se ve, romperon unha ventanilla. O sea, non diga altercado, porque parece que os traballadores do Concello se viron envoltos nun altercado con esta señora. Non, eu non dixen eso. Dixo altercado. Non transcriberse o que non sei. Dixo altercado. Ou non o leve onde a vostede lle interesa. Efectivamente. A cuestión é que foi ano e medio para pagarlle 200 Está unha miña euros. intervención. Por favor, non me interrumpa, o la llamaré al orden. O la llamaré al orden. Por favor, non me interrumpa, o la llamaré al orden. En todo caso, efectivamente, e recórdolle, reglamento, artículo 57 das preguntas, apartado B. As preguntas que sexan de exclusivo interese personal de quen as formula ou de calquera outra persona singularizada non se admitirán estas preguntas. Recórdolle, eu ainda así admitoas. Non se admitirán as preguntas nos seguintes supostos. Apartado B, as preguntas que sexan de exclusivo interese personal de quen as formula ou de calquera outra persona singularizada, porque parece que non é moito de recibo. Pois vostede trae aquí os datos dunha persona e está claro que é o interese desta persona singularizada. Entón parece razonable que estas preguntas non se admitan. Digo por esta, mas pola seguinte. Pero en todo caso, por favor, vostede, por favor, déxeme falar a min. Xa avisei unha vez. Estou facendo uso da prerrogativa que teño ao ser alcalde. Entonces, recórdolle o RON, que o dice bastante claro. Non se admitirán as preguntas nos seguintes supostos. E a B é as preguntas que sexan de exclusivo interese personal de quen as formula ou de calquera outra persona singularizada. Entón, as preguntas son de carácter xeral. Pero, bueno, en todo caso, xa digo, porque a pregunta vai salir no pleno, vai salir na acta, vai ser público. Entón, vai ser así, vale? Bueno, pois, eu digo que, ao mellor, nun momento determinado, esta pregunta non, porque foi retirada. Segundo, seguinte pregunta, por favor. Sí, xa para que non mo diga, o interés persoal entendo que vai decidir vostede o que é interés persoal ou non. Eu pensei que calquer cousa que se presentaba aquí preguntando por calquer cousa que lle poda afectar á veciñanza, eso é un interés persoal da veciñanza. Entendo que tampouco se van a admitir. Pero, bueno, vou a dar paso a lectura. Personalizada. Isto non é o normal que pase neste Concello, nin lle pasou a nadie máis. Isto non é interés da veciñanza, é interés dunha persona. Pero volve a preguntar, sí, faga a pregunta. Eu non teño absolutamente ningún interés máis que atender os veciños cando me veñen a preguntar. Faga a pregunta, por favor. E, ademais, se o Concello non... Faga a pregunta, por favor, xa lle estou dicindo que recordo... Se o Concello cada vez que veñen se lles contesta unha cousa distinta ou non se lles atende, evidentemente a oposición está... Esa é a pregunta. Vou agora con ela. A oposición está para facer as preguntas que afecten a veciñanza. Empece, por favor. Unha veciña con vivenda na aldea de Imo, linda con unha finca, con unha referencia catastral, na que se encontra un árbore que invade a súa propiedade, constituindo un risco real para a seguridade da súa vivenda, tanto pola posible caída como polo risco de incendio, podendo ocasionar danos de considerable gravidade. A citada veciña compareceu persoalmente no Concello e falou en numerosas ocasións con varios membros do equipo de goberno para trasladar esta problemática e presentou escritos con data 12 de agosto e 6 de novembro. Aínda que nun primeiro momento membros do equipo de goberno indicaronlle verbalmente que solucionarían o problema, como xa ven sendo habitual, non fixeron nada ao respecto, non executando actuación ningunha, permanecendo a situación sin resolver na actualidade. Si traemos esta pregunta aquí é porque a inanición do goberno e a deixadez é sangrante, con todos os veciños que se achegan aquí. E preguntamos, ten previsto, estou facendo a pregunta, se me permite,
Ten previsto o Goberno municipal adoptar medidas ao respecto e proceder á correspondente inspección e actuación para garantir a seguridade da vivenda afectada, tendo en conta que, ademais, ten unha afectación moi grave de patrimonio, porque ali hai un pombal? Non está, esta parte non está aquí na pregunta. Non vai nada deixar. Non, vou a contestar, sí, non se preocupe, mire. Vou a contestar moi ben. Pero, bueno, parece claro que hai unha vivenda afectada dunha veciña que encima non aparece ca referencia catastral. Aparece a referencia catastral de un veciño, que é curioso. En todo caso, en relación co seu escrito relativo a esta pregunta, presentouse un expediente, o número 2025-V001-000049, mediante o cal solicita información sobre as actuacións realizadas por este Concello respecto á existencia dun árbore situada na parcela con referencia catastral, efectivamente, a que vostede consta aquí, lugar de Imo por unha superficie de 5.568 metros cuadrados, cuxas polas, segundo indica, invaden a súa propiedade e comunícase o seguinte, si polas. Ese é o que pon escrito. Pero queda moi ben. Non, eu voulle ler o que lle estou lendo. Son ponlas. Segundo indica o que pon escrito, invaden a súa propiedade. Comunícase o seguinte. Unha vez recibida a súa solicitude, desde o Concello de Dodro, iniciáronse as actuacións administrativas oportunas, co fin de trasladar a incidencia á persoa titular da parcela onde se sitúa a devandita árbore. Neste sentido, procedeuse, en primeiro lugar, a notificación mediante carta certificada ao titular da finca indicada, requiríndolle para que adoptase as medidas necesarias en relación coa situación descrita. A devandita notificación non foi recollida polo destinatario. Posteriormente, co obxecto de facilitar a resolución da incidencia, realizáronse diversos intentos de contacto telefónico co titular da parcela por parte do persoal municipal, concretamente polo enxeñeiro de Montes do Concello, así como polo tenente de alcalde e polo alcalde, reiterándose verbalmente o requerimento para que procedese a realizar as actuacións necesarias. Non obstante, malia estas xestións, non se levaron a cabo as operacións solicitadas por parte do propietario da finca. Chegados a este punto, compre sinalar que a situación descrita consistente na invasión de polas de árbores dunha propiedade sobre outra colindante constitúe, atenta, unha cuestión de naturaleza civil entre propietarios colindantes, regulada por a normativa civil vixente, en particular, o artigo 592 do Código Civil establece que o propietario dunha finca ten dereito a exixir que se corten as polas das árbores do predio veciño que se estendan sobre a súa propiedade, correspondendo ao titular da árbore realizar dita actuación. Pero sí, ten toda a razón. Artículo 592 do Código Civil. En consecuencia, por favor, me deja acabar. Por favor, segundo aviso, por favor, me deja acabar. Trátase dunha cuestión que excede do ámbito competencial da Administración municipal para impoñer actuacións directas neste caso concreto, polo que, unha vez realizadas as xestións indicadas por parte deste Concello, o seguinte paso para a defensa dos seus intereses de estimarse oportuno deberá realizarse pola vía civil correspondente, podendo exercer estas accións que procedan ante a xurisdicción competente. Quedou clara a resposta? Moitas gracias. Xa o sabe a veciña. Seguinte pregunta. Hai unha do BNG, non? Escrita. Segunda pregunta do BNG. Primeiro do BNG. Sí, ante a necesidade de postos de traballo para facilitar que empresas se instalen no noso Concello, preguntamos cando ten pensado o Goberno iniciar unha modificación puntual do Pexón para reverter o controvertido polígono industrial que cambiou unilateralmente o PP para as inmediacións do Valo Novo polo anterior que figuraba no primeiro Pexón do Concello de Dodro deseñado polo PSOE-BNG. Pois aquí, lamentablemente, é cuestión de dúas cousas. Revertir o polígono industrial de onde está ao sitio onde estaba antiguamente é prácticamente imposible nos próximos anos porque realizouse ali unha concentración parcelaria e os terrenos concentrados de parcelaria teñen unha especial protección forestal. Entón, ahora mismo sería perder os cartos en estudiar e en iniciar esta modificación. Sí que temos claro que se están investigando distintas opcións para poder retirar o suelo industrial ou cambiar a clasificación do suelo industrial onde está, no Valo Novo, ali entre Lestrobe e Dodro, por outro, pero volver ao que primeiro que se sinalou no primeiro Pexón original, agora mesmo, nos próximos, eu calculo que 5 anos, é prácticamente imposible, pola protección especial que ten o suelo concentrado. É un tema que sería imposible. Algúnha pregunta máis oral? Portavoz do Partido Popular.
Portavoz de... Por favor. Era o que falábamos antes, o da resolución da Alcaldía de Xaneiro que remitiu a subvención concedida pola Diputación Provincial da Coruña de 8.800 euros para financiamento de persoal técnico de igualdade do programa de subvencións a concellos e entidades locais para o financiamento do personal técnico no Servicio Municipal de Igualdade de Xénero e axentes de igualdade de xénero no ano 2020 ata imposibilidade do Concello de justificar a realización da actividade e o cumprimento da finalidade que determina a concesión ou percepción da subvención. Pode dicirnos cales foron os motivos que imposibilitaron a realización de actividades do servicio? Pois que no ano 25 non fomos capaces da contratación do técnico de igualdade. Non foi posible. Hai dúas traballadoras sociales, unha técnico de servicios sociales. En servicios sociales temos ahora mesmo 3-4 persoas altamente cualificadas e altamente preparadas. En servicios sociais non hai cita previa, estás atendendo todo e pensamos que dúas traballadoras sociales no ano 25, non hai cita previa, no ano 25 non fomos capaces. Este ano estamos elaborando, creo que antes de fin de mes hai unha... Antes de fin de mes establecerase a selección para o técnico de igualdade deste ano 26. Unha persona máis a traballar no... Non temos servicio de igualdade, non temos, non. Perdón? Non temos un servicio. Están levando, sí, temos servicio de igualdade. Están levando dúas traballadoras sociales e unha técnico de servicios sociales. Claro, non hai técnico. Hai dúas traballadoras sociales que fan todo eso. Teño outra pregunta. Sí. A ver, te cortiña. Segundo nos informan as nais das nenas do CRA de Douro Padrón, se presentaron cas súas crianzas ao concurso de Entroido de 2025 que se celebrou o 4 de marzo, se fai máis dun ano, ainda non cobraron o premio, dixe. Pois, por que non se procedeu ao pago deste premio depois de máis dun ano? Dificultades en intervención. A intervención en tesorería non podo dicir máis. Dificultades de intervención, xa lle diremoslo. Alguna pregunta máis? Portavoz do BNG. Sí, rapidamente, se ten solución xa o Goberno para que a cidadanía poida facer trámites comodamente ou consultar calquera cuestión relativa ao Concello nunha páxina web áxida e intuitiva, así como para facilitar dunha vez que se poidan ver os plenos, porque agora mesmo eu intentei, por exemplo, creo que non funciona. Os plenos, vanse ver os plenos como se ven sempre en diferido, non en directo. Ahora mesmo estáse grabando e mañán estará na páxina de YouTube do Concello. E o tema da páxina web, por fin, se iniciou o proceso de contratación e agardamos que pronto este a nova páxina web do Concello en funcionamento. Non hai máis preguntas. Xa te gastaches. Pois moitas gracias.